Bueno, boas tardes, moi boas tardes. Realmente tratamos de estar aquí, xente do grupo de estudios territoriales, como xente do grupo de estudios do Joan, e as xentes da UITOA. Antes de nada, quero manifestar o meu agradecemento a toda a xente que fixo posible eso. Ese agradecemento se remonta a anos atrás, cando aquela xente estaba na vaga construindo todo isto, que o fixeron seguramente pensando en nós como nós agora pensamos en nós. Por suposto, en un momento máis cercano, penso en toda a xente que nos estuvo axudando a facer isto posible e, por suposto, teño que recoñecer que hoxe non estamos aquí todos e todas, que faltan 64.000 persoas en esta sala, concretamente 64.000 persoas que vivían na Franja de Gaza e que foron asesinadas por un sardo da xenocida que basicamente considerou que aquelas persoas non tiñan dereito a estar no sitio onde tiña intereses genocidas. Feita esta lembranza, con emoción, con cariño e con reivindicación de xustiza, castigo e reparación, iniciamos o noso tempo na Ulloa. A tarde hoxe promete densa. Temos 3 módulos, un sobre iniciativas locais sostibles, outro sobre turismo, patrimonio e identidade rural e outro sobre retos de turismo en tempos de extractivismo. Viñamos aquí a Ulloa desde a universidade porque se está celebrando o Día do Turismo e é unha celebración que nos interesa estudiar e en particular viñamos a Ulloa porque evidentemente que este é un espazo onde se produce un gran conflicto, como se ve na receta que levo, un gran conflicto entre modelos absolutamente opostos, modelos que caen de acima para baixo e modelos de baixo para arriba. Concretamente tamén no ámbito turístico hai un modelo formal que basea a explotación do territorio dun modo estructurista a través do cambio social e un modo moito máis amigable, máis vinculado ás capacidades extractivas productivas do territorio, tratadas con ese cariño que ben coñecemos e que coñeceremos mellor cando hoxe nos vayamos aquí. A universidade estudiamos as cousas nos libros e hoxe nos quixemos vir a Ulloa para vir das protagonistas, das persoas protagonistas, as súas experiencias de resistencia e de custodia deste maravilloso territorio. Estamos aquí porque é o que temos a ver facer, estamos aquí para agradecer ese traballo e, por suposto, para ofrecer o noso acompañamento cómplice. Antes de dar paso á primeira das actividades que se corresponde ao paquete de turismo, que se cree que se vai desenvolver fora porque se conxeron, quero indicar que na sala está Mabel Rivera e Enrique Barreta. Tantos amigos e amigas que non vou nomear porque me vou esquecer de algún e eso sempre nunca será un problema. Enrique están aquí os compañeiros e Mabel que non sabíamos que iban a estar, estupendísimo que estades. Brevemente podíades decir que traballo maravilloso fixestes en un minuto e onde está albergado o vosso traballo e que ten que ver con esa Galicia que resiste. Hola. Sí, de cerca. Más de cerca. Hola. Hola. Escoitades? Sí. Hola, moi boas. Bueno, nós viñamos dunha maneira totalmente discreta e mesmo agochada, é dicir, nós incluso autoconvidámonos con todo o mundo. Interesábanos moito esta charla de hoxe, que lle agradecemos que nos comunicase o noso amigo Xerardo Pereiro, que despois nos falará de moitos máis interesantes que creo que desae para nós. Únicamente, bueno, que de Plácido cando nos viu, fixonos aí unha pequena encerrona e
Nos fixemos un traballo documental, non sei se alguén de vos soa a loita final, que trata sobre a terrible ameaza de Artri, que parece que últimamente xa non é tanta. Nos alegramos moito de que este traballo, de alguma maneira, contribuíse a apoiar a gran movilización de toda a xente, non simplemente da zona de Palas, da zona da Rioa, senón de toda Galicia, que se concienciou e tomou noción do terrorífico que podería ser esa plantación excesiva de eucalipto nunha zona que, como dicía o noso tamén amigo de Greenpeace, Manuel Santos, a través dunha industria que Galicia nin quere nin necesita. Únicamente deixámoslo aí. Estamos nun momento bo de retirada, de ir recuando nese proxecto, apoiados por fin, polo goberno central, que por fin se les acordou que algo tiñan que dicir aí, e despois de tanto tempo de darlle voltas, parece que a cousa non compensa. Económicamente, claro, que parece ser que é o único que move o mundo. Entonces, únicamente iso, vos tedes todo o futuro por diante, a ver que carallo facedes con esto. Pero non estamos entre xente nova, pero con certa formación cultural que nos permite dicir estas vulgaridades. Ponte superar. Nada máis, únicamente para dicirvos, se alguén non mirou o traballo, se o queredes consultar, por nos encantados, temos muchísimas visitas, está subido a YouTube. O título é a loita final, e o motivo do título é que nos consideramos que esta é a loita final. É dicir, se esta a perdemos, perdemos todos. Que máis nada. Moitas gracias. Tamén na longa lista de persoas boas e generosas que están hoxe aquí, vexo a Manuel Bus, que Manuel hoxe creo que estás afectado un pouco na moxa, non sei se darás falado, en todo caso sabemos o que ti tens construído a través das tuas publicacións e da tua obra, da que todos somos coñecedores e coñecedoras. Manuel, un homenaxe, un saúdo, non sei se queres decir alguna cousa. Agora, non podo. O sea, excusado con todo o noso afecto. Ben, o meu agradecemento en nome do Grupo de Estudios Territoriais, ali está María, a súa coordinadora, que vai pechar, os profesores e profesoras que están aquí, Carmen, Manolo, etc. E nada, pues sin más, declaro inaugurado este Natal. Vamos, veña, actividades. Veña, gracias, vos e generosas. Vamos. Así como Xulio, que son corresponsables de todo esto. Todo o que saia mal será miña culpa, todo o que saia ben será cousa deles. E tamén a Hilda, recordo as súas empanadas. Venga, vamos, turistas. Xente de turismo. Vamos a ir sempre con máis rápido que apoiamos, sei que nos vamos a deixar cousas do tintero. Aquí tedes unha pequena mostra de planos, menos colocase, aquí temos 3 planos dibuixados á mesma escala, Altri, Compostela e Pontevedra, á mesma escala. É fantástico poder ver o tamaño de cada unha destas cousas. Altri, caso de que puidéramos extraterrestres chegar a facela, podría ter un tamaño comparable da cidade de Pontevedra. Punto final. José. Empezamos nos. Presentamos. Sí. No, así como Gallos. Los que somos días, podemos así. Bueno, presentamos a los meus compañeros primeiro, a José Antonio Blanco Moa, profesor na Facultade de Turismo da área de Dereito, Iria Camaño, tamén
tamén profesora na facultade de Socioloxía, Patrimonio, diferentes económicos, e eu son Mabel Lezcano, profesora tamén do grau Turismo da facultade. Nos vamos falar de turismo, ides falar de turismo, porque claro, vimos agora que nos tocaba, que íbamos a comer, que parece, nos imos ao dinamizador, tamén podía ser. Vamos pedimos que participedes e que hagamos unha dinámica. A dinámica non é unha dinámica utilizada no ámbito da facilitación, non inventamos nós, pero sí coñecimos, a través de distintas experiencias, pero en concreto a partir dun colectivo que chamou a esta técnica o afectómetro. O sea, ese nome non tampouco, tamén queremos sentir, non queremos flashear en ninguén, pero a técnica non é deles, que agora non me sabe nunca o nome do colectivo, bueno, despois vos digo o nome, porque incluso hai unha persoa que galega dentro desse colectivo, que fan cousas sobre patrimonio moi interesantes, sobre educación patrimonial e demás. Entón, eles empregaron esta técnica do afectómetro para saber un pouco como se posiciona a xente ante distintos temáticas. Underground colectivo, claramente nos coñeceres, son cousas moi interesantes, pero bueno, insisto, a técnica non é deles, eles chamaron de así o afectómetro, e nos parece que son un nome moi chulo para adherirnos ou non a determinadas ideas. Outra cousa, deixo falar agora a eles, pero senón eu collo micro de feliz a da vida, pero sí que é unha cousa que non me canso de dicir, que non somos profesores da Facultade de Turismo e somos defensores do turismo. Non podemos non ser, porque senón non sería ético. Non poderíamos estar dando clase nunha Facultade de Turismo se falamos mal de turismo. Falamos mal de algún tipo de turismo, eso sí, vale, o sea, non todo é válido. Iso que intentamos para un nada, que pensen, que sexan persoas críticas, e dice polo camiño de non criticones, senón críticos, porque é moi fácil falar mal, cando incluso eres parte do sector turístico, o vemos moitísimas veces, xente que vive do turismo, igual un pouco indirectamente, pero fala mal dele, é o que é turista, como somos a maior parte de nós, e tamén falamos mal dele. Entón, estamos, algúns de nós, os profesores por aquí sentados entre o público, nunha cruzada de temos que defender o turismo, non podemos ser enemigos do que estamos impartindo, sería un pouco absurdo. Claro que vamos a estar en contra, ou cada vez estar en contra de certos comportamentos, de certas responsabilidades, o cariño que foi tomando o turismo en determinados ámbitos como todos conocemos, ¿no? Como xa dicíamos, por aí lo dixo Brazo en algún momento, o turismo con sentido, en el que nos dicimos moitas veces, a que hai que ter sentidinho, punto, co turismo, ¿no? Entón, diso vai a dinámica, ¿no? Pero deixo falar un pouco a eles tamén para que comenten cousas. Bueno, mientras que Maio, penso que está introducido un pouco o que imos a facer agora, imos a participar todos. A idea era facer aquí dentro, pero tendo este maravilloso día, pois consideramos que ainda que non queda máis estéticamente bonito, pois que íbamos a estar mellor na natureza e o aire libre para tamén conversar e debatir, que esa é a intención coa dinámica. Como ben dixo Mavi, somos profesores de turismo e defensores do turismo, pero non solamente somos defensores porque sexamos profesores de turismo, sino porque realmente así o consideramos. Y si bien es cierto que ninguna actividad inocua, es decir, todos los sectores tienen as súas partes negativas e as súas partes positivas, e en canto ao turismo, pues, penso que moitas cousas son máis positivas que negativas. Como en todo, pues, hai prácticas, e prácticas nas que afectan non só o mercado, non só a parte empresarial, sino nos mesmos como usuarios, como turistas. Penso que non sei se hai alguén na sala que nunca viaxara, que nunca pernoctara fora da súa casa. Pode ser, eu coñezo algún, pero todos, non? Todos alguna vez practicamos turismo. Bueno, pois penso que tamén, cando nós estamos practicando turismo, temos que ser conscientes de que a nosa práctica vai ter unha repercusión nese territorio. E en moitas ocasións, pois o que vemos son prácticas pois que non axudan a convivencia no territorio que estamos axudando, non? Entonces, prácticas como, por exemplo, vou poñer un exemplo polémico, xa, o tema das vendas de uso turístico, non? Recordo fai moitos anos cando, Carlos Rodríguez, Rivas,
durante as aulas e recordo perfectamente o exame de primeiro de Carlos Rodríguez, no que tiñamos que reflexionar acerca do caso de Venecia, falando aí muitísimos anos, non? Había un colectivo, unha parte de xente que non se quería chamar o autodenominar turista, e de feito había un discurso que incluso se recollía nos medios de comunicación no que, bueno, utilizaban mellor o término viaxeiro. Eu non son turista, eu son viaxeiro. En práctica, eres un turista. Notas, consumes, e ese viaxeiro non quería hospedarse en hotéis, porque pertencían o mellor pues, a grandes empresas ou non, simplemente unha empresa familiar, non querían estar en hotéis. Querían convivir coa xente local, estar nos barrios onde convivía xente local. Anos máis tarde, cando esa dinámica foi collendo auxe, estamos vendo que esa dinámica expulsa os residentes das zonas onde convivían tranquilamente e, polo tanto, esa xestión complicouse, non? Por outra banda, estamos tamén a detectar nos medios de comunicación e titulares, que en certos lugares de Galicia, certos patróns turismofóbicos, imos a decir. Ollo con isto, porque o que implica ser turismofóbico tamén implica que non queremos que veña xente de fora. Cando Galicia se foi unha región onde, bueno, pues, nós mismamente fomos moitos anos fora, vello de familia emigrante, e bueno, pues penso que o falaba aí con o meu alumnado esta mañá, non? Pues nos encantados agora tamén de darnos a benvida e de axudarnos todos o posible nesta nova etapa da nosa vida fora do noso país, que non sempre é fácil, non? Nunca é fácil. Entón, ollo con isto, da turismofobia, porque pode ser contraproducente en certos patrón. E ao final, non é que sexamos, penso, e quero pensar, que non é que non queramos turismo. E ese non é o titular, non queremos turismo. O que queremos é un turismo pues, que conviva, que sexa respetuoso, que pues, non faga ruido e, sobre todo, gestionar os fluxos para evitar esa saturación turística. E como conseguimos eso? Bueno, pues nós, que somos profesores da Facultade de Turismo, precisamente nos dedicamos a iso, a formar a xente para que coñeza as ferramentas, para que coñeza as metodoloxías, para evitar que existan concentracións de turistas nun espacio limitado, como pode ser pues, a Praza do Obradoiro. Existen fórmulas, non solamente a casa, a chamada casa turística, sino que existen moitas outras fórmulas para evitar esas saturacións. E sobre todo, bueno, Santiago é un caso fácil, pasa que non existe vontade, ou mellor, non existe xente formada de turismo que esté en cargos de xestión e que coñeza estas metodoloxías, non? Entonces, bueno, aí tamén a nosa universidade e a nosa facultade pois ten esa labor de formar a xente que teña cargos realmente de poder, de xestión e que aplique estas medidas para evitar pois, que todos suframos esas consecuencias negativas do turismo e, pola contra, pois teñamos mellor calidade de vida e, por tanto, mellor calidade do destino. E con todo, e sin querer influir na vosa postura, por suposto, pero agora imos a sair fora, antes vou dar a voz a José, pero de igual modo explico un pouco a dinámica, despois ti explicas os conceptos, vale? Vamos a sair afora, veredes que hai unha liña, bueno, un pouco, non é liña, unha curva casi, porque o territorio vai en desnivel, bueno, hai unha cinta no chan, hai unhas porcentaxes, se non voaron nestes momentos, e hai tamén, bueno, un pequeno papeliño explicativo do que significa cada porcentaxe. Nós, cando saíamos afora, imos a plantexar son tres afirmacións. Unha xeral, outra máis autorreflexiva e outra vinculada a este territorio. Entonces, vos lanzamos a reflexión e tedes que posicionaros nunha porcentaxe. 0%, 25%, 75%, 50%, 100%. Sendo 0 moi en desacordo e sendo 100% moi de acordo. Ainda que xa está a explicación un pouquinho explicada. Entonces vos tenedes que posicionar. Nos, físicamente, claro. Hai que poñerse, se sou do 25, poñeme no 25. Se estamos todos no 25, pues clasificación no 25, pero aí estamos. Non tan teño respeto, respondemos onde... Claro, donde vos consideredes, sin estar influenciados ni muchísimo menos.
E nós, aleatoriamente, escolleremos 2 ou 3 voces para que argumentedes o motivo polo cal vos situáxedes nesa porcentaxe. A partir de aí, de que escoitemos todas as reflexións e comentarios, vos daremos a última oportunidade para cambiar ou non de opinión. E isto, pois, coas 3 reflexións. Ten que ser dinámico de eso, que cando esteas escoitando o resto das persoas, pois, ten razón, pois entón cambio por 50, por exemplo. Entón, a dinámica vai cambiando un pouco, ou non sabemos, vamos ver. Claro. A nosa intención tampouco é crearse un consenso, sino ao contrario, que nos enriquezamos coas diferentes opinións e posturas e argumentos de cada uno. Así que, bueno, esa é un pouco a dinámica que vamos a facer agora. E unha das primeiras frases e termos que se está a abordar e que, bueno, hoxe pola mañana escutamos moito ese termo de extractivista, entonces, sí, extractivista, entonces, bueno, tamén hai que matizar que entendemos por esos conceptos, ¿no? Porque, bueno, pues eso, ao igual que ser turista significa pernoctar nun lugar, se non serías excursionista, pois, que significan esos conceptos, e aí está o de dereitos. Ben, boa tarde a todos. Bueno, como decían as miñas compañeras, pouco máis que engadir o que decían elas, aquí vamos a debatir, pois, eso, en torno ao turismo extractivista. O turismo, pois, como cualquier actividade económica, ten funciones como externalidades, é dicir, cuestións que poden ser buscadas ou non buscadas, pero que suceden coa propia realización da actividade económica. Pois, por exemplo, teño, salindo do turismo, teño un pub, eu a miña actividade económica non vai facer ruido, pero vou facer ruido. Iso é unha externalidade. Hai externalidades tanto positivas como negativas. Lógicamente, a ciencia turística trata de maximizar as positivas e minimizar as negativas, pero iso pois, non sempre acontece. E aquí pois, vamos a tratar estes conceptos do turismo extractivista, que en ocasión sucede que sería aquel turismo que pois, fai que os recursos dun país, como van ser os recursos naturais, paisaxísticos, etc., estén todos orientados de cada turismo ou en boa parte, e ademais as rentas pois, non queden a súa maior parte no país. Pois, hai moitos exemplos de industrias extractivas máis alá do turismo. Por exemplo, o prototípico que se pon en industrias extractivas sempre son as materias primas dos países africanos. Pois teño invento unha mina de litio no Congo dunha multinacional estadounidense. Pois esa é a industria extractiva prototípica, porque deixa a escasa riqueza no país mentre que se aproveita dos recursos naturais dese país. Entón, o debate vai xerar en torno a se o turismo que facemos ou unha parte do turismo que se fai pois responde a estes patróns, ou, pola contra, si que deixa a riqueza do país, os recursos non están todos encausados cara ao turismo e ten outras externalidades positivas, como podrían ser, por exemplo, fixar poboación, dinamizar territorios, etc. Ese pois, será un pouco a dinámica que vamos a facer en torno ao que vai xerar o debate. Se queredes saímos, non vos despistedes agora moito en de directos, imos facer a primeira afirmación, vos colocades, preparadevos para falar algo, senón non nos sae de la dinámica. Confiamos na vosa participación. Son xente proactiva, a pesar da hora e estar despois de comer, pois hai que mover un pouco. Entiendo que es algo que se te trae recursos de tal. A ver, yo creo que fai, pero creo que tamén se pode, o sea, non é non va a ser unha relación de dos. Continuamos. Mes algunhas, recordemos que as 7 temos que marchar, temos que estar todo o autobús. O movimento de xente, temos a nova teño que confesar que estou un pouco perdido, parezco a portar ciclista, non sabemos do que falar. En todo caso, compañeiras e compañeiros, dixo que hai vos por aí,
e as iniciativas locais sostenibles. Autopresentamos, xa que vamos a presentar cada uno de ustedes un micro, adiante. Vamos a considerar que entre todos ustedes está sobre los campos de obra, y que sería interesante que hubiera una intervención de preguntas por parte de la gente de la sala. Sí, estamos. Vale, venga, pues entonces, autopresentados, por favor. Aquí personas muy importantes de la Ulloa, Buenas tardes, bienvenidos a Ulloa, compañero de Juanpi, de Ulloa Viva, que están facendo unha grandísima labor contra a implantación da celulosa en Palas de Rei. Eu son Pepe, miña familia de aquí ao lado, a 5 kilómetros, Pepe de Río, e son membro dunha plataforma veciñal da Ulloa Vercedulla, que naceu un pouco a raíz da intención de a implantación dunha macroplanta de biogás xusto na estrada do porto de Alta Riuta. Non sei, imagino que entre vos hai moito que sois da Coruña. Conocedes algunha planta de biogás na Coruña? Non? Pois na Coruña tedes dúas plantas de biogás. Bueno, temos porque eu tamén comparto parte de enseñanza con Coruña e Ulloa. Hai unha planta de biogás na estación depuradora de Beques. Hai outra planta de biogás donde está o de a recollida de lixo en Ostiano. A debe ser reciente, debe de para os 4 ou 5 anos máis ou menos, pero a de Ostiano xa debe máis de 20 anos funcionando. A planta de biogás montada aquí en Antras non ten absolutamente nada que ver con Antras, que hasta certo punto están ben localizadas, ten unha súa función. O Etar da Coruña recolle lixo de 400 restos de 405.000 vecinos. Nostian recolle de Concello da Coruña e limítrofes. O Concello da Coruña os que non van a sobar. Para os falar a unidade que queran montar aquí a planta de Alta Riuta sería en producción de biometano, que vaya a producir unas entre 10 e 20 veces máis o que está producindo o etar de Beques. Todo depende de onde tomemos as cifras. De toneladas de residuos, que básicamente serían de xurros, o sea, purins das granxas, lodos de fábricas de depuradoras como a Gran Coruña, serían 250.000 toneladas, que para os fagar esa idea sería o doble do que está tratando nos Ostiano en un ano. A empresa esta que se usa aquí en Antras fixo unha presentación un pouquinho dando idea do que iban a montar, e xa no principio a xente estuvo contra este proxecto. Iba a instalarse en unhos terreos públicos. Había unha disputa aí entre Concello, Diputación, disputa, eran terreos de Concello. Se asignaron ao Concello a facer ali un polígono industrial, pero Canta non se fixo, porque Canta está pegado ao Terroso, está a 4 kilómetros e Terroso está aí. Ese terrenos estuvieron aí parados e a raíz precisamente desta empresa de montar a licitación, ese
a idea que tenemos un pouco é que se se declaraba desierta, pues, a Diputación podría adjudicar os terrenos a coste cero a esta empresa de biogás. Que fixamos sobre ellos? Unha comunidade. Fixamos conferencias, contactamos con xente, contactamos con alguna asociación ecologista e puxamos esos terrenos. Houve dúas comisiones, unha apoiada por veciños e outra apoiada por unha asociación ecologista da Interra. Ao final, os terrenos adxudicouseles a Interra, a Fundación Ecologista. E, bueno, un pouco é o raíz, a raíz da cuestión de por que nacemos, por que defendemos o noso territorio, porque non queremos ese tipo de plantas corrientes, xusto, pegadas ao pouco, como estaba no centro de metros, estaban grandes. E, sobre todo, porque nos están vendendo algo que non é real. Están dicindo, isto vai a aportar un valor que chaman xestado, de alto valor, e non é de alto valor. Aquí na Ulloa, a ganadería é unha ganadería extensiva. Aquí non hai macrogranxas, granxa de porto hai alguna, pero non hasta o punto de decir que vai a dar abastecimiento a unha planta de biogás. En toda a Ulloa, por lo que se fixeron, era imposible que abastecer esas cosas. O problema é o que dixen. Os agricultores aquí están usando o seu xurro, os seus purins, para abonar. As vacas andan libremente por los pratos. Si quitamos eses purins, van recibir despois un xestato que vai levar a parte dos seus purins o resto de depuradores, resto de matadores, resto de animais. Si vedes, nos temos contacto con diversas asociacións, por exemplo, en Coese, non sei se vos soba de Lugo, que tamén intentaron montar a planta. He visto a relación do que se iba a tratar en Coese, que realmente asusta, porque eso todo vai a acabar o campo. Ao final, unha agricultura ecolóxica non lle estamos facendo ningún favor. Aquí na Ulloa e todo a agricultura é ecolóxica. E, bueno, paso a Juan, e agora... Sí. Moitas gracias. Bueno, tiñamos prevista unha pregunta que por circunstancias familiares non pode estar aquí, temos a Juan Prieto, que é o presidente de la Fórmula de Juan. Muchísimas gracias. Eu son Juan Prieto, presidente da plataforma Ulloa Viva, e non falo galego. Entonces, para expresar cualquier idea tengo que hacerlo en castellano. Yo soy migrante, llevo 15 años trabajando y viviendo en la Ulloa y aún así estuve 15 años estudiando en primaria en una universidad en inglés. Yo no hablo inglés una mierda. Yo tengo rechazo al turismo o algo así debe ser, no sé. O contra Burger King, cualquier cosa. Algo de eso en el cerebro me bloquea de otros idiomas. Entonces, para que tengáis, no sé si tenéis el contexto de lo que es el proyecto Alto. Habéis leído, habéis visto, habéis escuchado. O os hago una exposición rápida. ¿Sí? Bueno, deseo dar una lección antes de venir, pero en todo caso, por favor, digo que ustedes un poco. 350 hectáreas de implantación de una industria que sería una de las más grandes celulosas que hay en toda Europa. Pertenece a ANTI, que es junto con Navigato las dos empresas que dominan la industria de la pasta de celulosa en Portugal, que son las dos empresas culpables, responsables. Si decimos culpables nos llevarían y nos demandarían.
pero son las responsables de los incendios de los últimos 20 años en Portugal. Entre Portugal y España representan el 60-70% del volumen de tierra con eucalipto de toda Europa. De toda Europa. Haceros una idea. Entonces, el planteamiento es, como decía José antes, este es un territorio, la Ulloa, de aquí hasta Ourosa, Carril, pues imaginaros, tenemos la segunda denominación de origen de queso en volumen del país, o Ulloa, eso se puede hablar de ello bien. Tenemos producciones de todo tipo, ecológicas, convencionales, es decir, es un lugar rico, es un lugar que no hay prácticamente paro, el paro tendría que ser lo que se denomina paro técnico. Lo que necesitamos en el territorio son más trabajadores, más trabajadoras. No estamos pidiendo, por favor, que vengan a salvarnos, nadie lo hizo. ¿Por qué vienen? Porque hablamos del eucalipto. Vienen por el eucalipto y sobre todo vienen por una cuestión que va a ser clave en los próximos 200 años, que es el agua. El agua. Porque hay un dato que es, se requieren diariamente 45 millones de litros, que es todo el consumo de toda la totalidad de la población de la provincia de Lugo. Es lo que se consume en un día, lo que ellos necesitarían para eso. ¿Y qué tiene el Encor? ¿Y qué es el Encor? Es un depósito de agua del que pueden coger, sacar, botar. Se den cuenta que eso es fundamental. Y en el escenario de crisis climática que hay en el mundo, y sobre todo en Europa, España también, es fundamental poner una industria nuclear de este tipo en un lugar que tenga una fuente de agua constante, continua. La plataforma se constituye en febrero del año pasado, del 24, pero previamente había gente que estaba sensibilizada y movilizándose, provocando reuniones, invitando a la empresa, al concello, a que explicaran las primeras noticias que ya habían surgido. Esto surge de una empresa público-privada que pertenecía, porque acaba de ser disuelta en verano, Impulsa Galicia, en la que participa la Xunta con un 40%, está Sogama, está Reganosa y está Avanza. Ellos son los que deciden, estudian el proyecto, deciden que sea el proyecto industrial que ellos van a apoyar. A partir de ahí, todo lo demás. Tenéis que tener en cuenta que en ese momento la plataforma la constituyen entre personas jurídicas y físicas. Hay 12 firmas que son las que ponen en marcha la plataforma. ¿Qué es lo que sucede? Que es tan grave y tan enorme el proyecto de Altri que lo que consigue es que mucha gente se ponga a trabajar. Por un lado, directa, indirectamente, desde el primer momento, a mitad de camino, después. Y es tan grave el proyecto que tiene en marcha que hay un impacto público por el buen trabajo de todos los compañeros y compañeras que estuvieron en ello, por los medios y porque se hizo una serie de concentraciones, manifestaciones, primero en Palas, que era algo nunca visto en el territorio, 18.000 personas, después en Santiago, final de año en Santiago, la del Obradoiro, 80.000, 100.000 personas, en la Pobla de Caramilla que se hizo esta primavera, ahora vamos camino de, y el lunes lo anunciaremos, pero ¿hay alguien de la prensa aquí? No. El día 14 de diciembre, el lunes, tenemos una rueda de prensa y vamos a comunicar que el 14 de diciembre haremos una nueva manifestación. Que queremos que sea del mismo volumen o mayor que la del año pasado. Porque nos interesa muy mucho que esta lucha no acabe, porque el lunes pasado un político diga que sin energía eléctrica el proyecto no es posible. El martes, el director general de energía del Estado español plantea, es cierto, no le vamos a dar la línea alta tensión. Entonces la gente dice, bueno, esto se ha acabado. No es así. Simplemente os cuento un detalle de todas las aristas que tiene este proyecto. Porque tiene que ver con la información de la energía. Esta empresa, en su proyecto, tiene desarrollado su propia planta de autoabastecimiento de energía. ¿Por qué? Porque los residuos del eucalipto se van a quemar en una planta de biomasa. ¿Y para qué necesitan la línea eléctrica? La gente dice, hombre, es que necesitan para... No. Su propia planta generaría. ¿Cuál es su problema? Su problema principal es que no tendrían a quién vender el excedente si no tienen la línea de alta tensión.
Y cuando la planta de biomasa se paraliza para hacer mantenimiento, necesita durante días o semanas tener suministro externo. Entonces, no nos llevemos al triunfalismo, no digamos esto se ha acabado porque no hay luz eléctrica, es una lista que se les ha roto un poquito. Pero que entendamos que estos procesos y este tipo de maniobras, por ejemplo, igual que la mina de Touro. Mina de Touro lleva 7 años de pelea, parecía que todo había acabado hace 3 años, lleva desde primavera que retomamos otra vez un poco la pelea con Mina de Touro también. Pero estos procesos no son... Hombre, si en la Junta Accionista de diciembre, Altri en Portugal, decide que no siguen adelante con el proyecto, eso será que... Pero políticos que ya durante la semana han dicho esto es un problema a corto plazo, dependerá. Cada autorización que se ha ido concediendo más las que quedan son autorizaciones que se dan a 5, 6 u 8 años. ¿Qué quiere decir? Que más adelante, con esas autorizaciones ya concedidas, puede haber un escenario que cambie y que facilite que la instalación se ponga en marcha. Vale. Yo me he puesto esta camiseta hoy que es de rebote, que es a chorar a Cangas. Y entonces me lo he puesto porque estoy pensando en algunos políticos que esta semana han sufrido bastante. Entonces me lo pongo para celebrar que están llorando un poco, ¿no? Pero que vayan un poco más lejos. La cuestión es, ahora estamos en un proceso que comunicamos a partir del lunes las acciones de aquí a final de año, lo que os decía, una gran manifestación al final. Pero estamos teniendo en cuenta que más adelante, cuando arranque la autorización de captación de aguas y la autorización ambiental integral, va a haber seguramente juicios y ahí necesitamos más asesoramiento técnico del que ya hemos tenido, un informe del Consejo Galego de Cultura, durante 8 especialistas, bueno, 8 más personas, pero 8 capítulos, donde explican el impacto económico, el hidráulico, o sea, todo está bien explicado ahí, más todo el trabajo que hicieron el año pasado los equipos técnicos de la plataforma, y estamos sumando más técnicos de aire, de ambiente, que vamos a necesitar seguramente cuando se abran los procesos judiciales a los cuales nos vamos a presentar. Para eso necesitamos más conocimiento técnico, vamos a necesitar dinero para más informes y para más abogados. Pero bueno, que sepáis que estamos en la lucha y luego preguntáis lo que queráis. Pues muchas gracias. Moitas gracias, Juan, por ouviu decir que a vosa loita é tamén a loita da universidade. Vou organizar dentro da cantidad de xente que hai para falar e o libro teño que organizar isto de alguna maneira. Que tal se levamos todo o debate para o final? Damos paso ás distintas intervencións, acabou-se por agora a mesa dos conflictos, digamos, os dous conflictos do gas e arte, pido a Cortés e a Xerardo que veñades aquí e nos faledes de turismo en tempos de extractivismo. Non nos vayades de doce, estamos por aquí. Querías que me pidieran? Bueno, por favor, do Canqueiro, sí. Despois pasaremos a unha última mesa. Está xa aquí parte dela, unha mesa que teña as iniciativas exitosas locales para demostrarnos con feitos que hai éxitos como o Instituto de Estudios Ulloás, o Marquexán, que están aquí diante. Por favor, claro, sí, eu vou facendo tempo que nos poñeres un rapados. E chegará un momento a outro Xuxa da Millo que fará desa mesa. E se todo vai ben, chegamos a esa hora e faremos un debate colectivo. Ben, agora falta un vídeo. Pero en todo caso, Xerardo e Cortés, iremos preparando que vamos a estar. Ahora que se está iluminando, Vale, veña, vale. bueno, boa tarde. Sí, claro. Eu son vecina de aquí de Europa. Mira, o vídeo queres ver, bueno, o resultado de, digamos, un traballo feito por Sandra Odé, pero é, digamos, un pequeno
Sandra, doutora en biología, o fundadora de Quercus Sonora, que é unha asociación que se denomina como Custodia do Perdedor. É dicir, mercan ou sen acordos con propietarios para conservar fincas, parcelas que señan recuperables para, digamos, vegetación, arbolado, que seña acorde esta zona. Por exemplo, aquí, para conservar carballeiras, soutros, arbolado de ribeiras de río, e además, de riego de vegetación, pues tamén nos sentido para producir mel, para producir arandos, todo tipo de, digamos, de producción acorde ao territorio. Como Xana non podía estar, acaba de presentar tamén aquí na Ulloa o seu libro de poemas que recolle un pouco xa ese espírito máis íntimo dela. Bueno, deixamos un vídeo, por non alongar. Venga, dentro do vídeo. E contando con Pepe, que é, digamos, o gran técnico hidroverde, vale? Esta é a comarca de Ulloa, no noroeste da Península Ibérica. Esta comarca é un exemplo dunha paisaxe atlántica tradicional con bosques de carballos e castiñeiros centenarios rodeados de prados onde pasta o gando. Esta paisaxe é foito da convivencia entre as persoas e a natureza. As persoas que viviron nesta zona durante milenios modelaron a paisaxe a través de usos tradicionais, preservando ao mesmo tempo os ancestrais bosques. Actualmente, 40 hectáreas de bosque desaparecen cada minuto no mundo. Os bosques convertéronse nun dos ecosistemas máis ameazados. Sabías que xunto cos arrecifes de coral, os bosques son os ecosistemas con maior biodiversidade do planeta? Todos dependemos da existencia continuada dos bosques. Sin eles non existiríamos. En Europa case non quedan bosques primarios e en España só queda unha pequena parte dos que outrora poboaban a Península Ibérica. Desafortunadamente, a comarca da Ulloa non é unha excepción. Hola, buenas tardes, creo que van a ser tardes para vosotros. A todos, mi nombre es Sandra Gódez Millán, yo soy bióloga, estudié en la Universidad de Edimburgo del Reino Unido y después hice mi tesis doctoral en la Universidad de Santiago. Y nada, os grabo el vídeo porque no voy a poder estar desgraciadamente el viernes en la reunión que tenéis aquí en la comarca de Ulloa, pero bueno, estoy precisamente aquí ahora y nada, hablé con Sinda y como, bueno, me invitó pero no podía acudir, pues pensé en grabaros este pequeñito vídeo para presentarme y daros nada, pues un pelín de mi aportación, contaros un pelín de mi aportación a esta comarca. Yo no soy naturalmente de aquí, pero llevo vinculada a esta zona pues ya casi 20 años y tanto de forma, digamos, más personal, porque llevo una asociación de custodia de territorio, Quercus Sonora, llevamos ya pues 17 años con la asociación custodiando bosques autóctonos para su protección, tanto mediante la compra directa de fincas como mediante contratos de acuerdos de custodia con propietarios. Precisamente he grabado el vídeo aquí porque esta es una de las últimas fincas que adquirimos. Es una carballeira, como podéis ver, pues de mediana edad, bueno, tirando a joven todavía, pero tiene algunos ejemplares que os voy a ir mostrando un poquito, un poco más ya de mayor edad. Y bueno, también tiene castaños y abedul, algún acebo, y tiene, lo bueno es que tiene un poquito de bosque de ribera. Ahora voy a ir caminando un poco y os voy contando un poquito de bosque de ribera
también para, pues por suerte, para poder hacer la conservación del bosque de ribera también, de esas especies que por desgracia muchas veces pues tanto se talan como a través de la contaminación del río o muchas veces a través de otras plagas pues se mueren, ¿no? Como los alisos o fresnos. Bueno, nuestra asociación tiene ahora mismo custodiadas 15 hectáreas y media, como os decía, pues a través de compra o de acuerdos de custodia. Y bueno, la verdad es que para nosotros es un gran logro, ¿no? Porque, como sabéis, pues tanto esta zona como principalmente toda Galicia pues está sobre todo muy dividida, ¿no? Las fincas son muy pequeñas, hay un minifundismo muy exagerado, entonces pues vamos comprando una a una con acuerdos. O compra directa mediante cuotas de socios. Tenemos ahora mismo 170 socios de toda España, incluso algunos extranjeros, que aportan su pequeño granito de arena para la conservación. Os voy a contar un poquito también sobre mi tesis doctoral. Yo hice la tesis precisamente sobre el tema un poco que más me preocupaba, que era las diferencias en biodiversidad entre el bosque autóctono y las plantaciones de eucalipto. Terminé mi tesis en 2019 y bueno, tanto en publicaciones científicas como mediante mucha divulgación, pues lo que intento es pues divulgar realmente la importancia que tiene, ¿no? Y la gravedad de cuando estamos sustituyendo bosque autóctono, que no solo carballeiras, pero todo lo que contiene, todas las especies que contienen, tanto vegetales como animales, un bosque autóctono como es el bosque atlántico, que naturalmente habría aquí siempre en el norte y noroeste de la península ibérica, pues que se está muy rápidamente sustituyendo, o en algunos sitios ya totalmente viendo sustituido por plantaciones, primero de pino y luego, como sabéis, pues desde la segunda mitad del siglo XX principalmente de eucalipto. Bueno, los resultados de mi tesis la verdad es que fueron bastante obvios, ¿no? Porque al final tampoco hace tanta falta hacer un estudio, pero curiosamente había muy pocas realmente muy pocos estudios científicos, ¿no?, que lo demostraran, pero los resultados pues fueron muy drásticos, ¿no? Ahí yo estudié aves, mariposas y herbáceas, tanto en parches de bosque autóctono y en parches de eucaliptal de un mismo tamaño, con una edad similar, porque por supuesto la edad es muy significativa, ¿no? Las plantaciones, como sabéis, de eucalipto se talan muy jóvenes, normalmente entre los 12 y los 15 años, que es realmente cuando más daño están haciendo, ¿no? Los árboles, cuando ya son más viejos, pues ya ni cogen tanto agua, también son mucho más estables, en las copas pueden hacer nidos muchas especies que no pueden hacerlo cuando son tan jóvenes. Entonces, pues lo que hice fue intentar pues estandarizar bastante todo lo que pudiera, tanto en los transectos que hacía en bosque autóctono y en el eucaliptal. Las diferencias, como decía, fueron abismales. Por ejemplo, en aves pues encontré hasta 3 veces más en riqueza de especies y 5 veces más abundancia en bosque, en todos los transectos, sumando la media de todos los transectos que realicé, que fueron 21 parches, realizando los transectos durante las 4 estaciones del año y dos veces en cada estación, comparado con el eucaliptal. Una diferencia realmente bastante significativa fue en las especies forestales, especies que se clasifican realmente. Yo clasifiqué las especies de aves como típicamente forestales o más agrícolas o más urbanas, o más de mosaico, más generalistas, y las especies típicamente forestales tuvieron unas diferencias abismales. De hecho, hay varias especies que solo encontré en bosque autóctono, que estaban o alimentándose o criando en el bosque, en las especies de bosque autóctono, y no lo estaban en los eucaliptales. Bueno, en tema de herbáceas y de mariposas, las diferencias fueron casi, diría, incluso aún más drásticas. En todos los casos hubo más de 10 veces la abundancia
pero lo más significativo es que las especies de herbáceas que nacen debajo de una carballeira, debajo de un bosque autóctono, son especies de herbáceas forestales, pues por ejemplo las arandaneras, pero en cambio esas especies nunca las encontré en eucaliptales. Los eucaliptos al final, como sabéis, pues no producen tanta sombra, de hecho mucha menos, la temperatura del suelo aumenta mucho, además tienen hojas muy ácidas que lo que hacen es que aumentan la acidez del suelo, que ya naturalmente es ácido de por sí. Entonces todo eso hace que realmente no sean unas condiciones de bosque, no hay plantas, no hay herbáceas realmente forestales debajo de un eucaliptal, porque no es una condición de bosque, ¿no? Igual que en comparación con lo que sí produce tanto de humedad como de poca luz y de frescor que producen pues los bosques autóctonos. Y como sabemos, al final el suelo es la base de todo, entonces si las herbáceas ya se están viendo afectadas, pues de ahí va un poco para arriba. Y bueno, no me quería enrollar mucho más, espero que disfrutéis mucho, si podéis, de ver un poquito de la comarca. Me da mucha pena no estar y acompañaros, de hecho allí precisamente donde se hace esta jornada en Peibás, pues es un lugar que tengo mucho vínculo personal, porque con nuestra asociación Quercus Sonora realizamos todos los años un festival de música clásica, Festiulloa, que está vinculado a la asociación y para el que recaudamos fondos para proteger bosques autóctonos como este que tengo aquí detrás, que sigue siendo parte de una finca que adquirimos nosotros. Ahí ya veis carballos un poquito más grandes y también castaños, que nosotros también sacamos un poquito de producción de la castaña para, bueno, en esta en concreto no, pero en otras fincas sí, para su venta y un poco para cerrar un poco la economía de la asociación. También los árboles que plantamos, porque a veces compramos eucaliptal, por suerte lo quitamos y reponemos con bosque autóctono. Las especies que plantamos son una mezcla de especies, pues digamos, para que haya bosque, para que produzcan, simplemente que estén ahí produciendo, pues aportándonos su diversidad, pero también plantamos especies productivas, pues como el castaño, el cerezo, el nogal, para un poco cerrar el ciclo y poder seguir comprando fincas. Y nada más, solamente os enseño una finca que de hecho está muy cerca de allí de donde vais a ver. Esta es la última que adquirimos, como podéis ver, y bueno, hay algunas como esta que realmente tienen muy poca gestión. Nosotros no desbrozamos, no podamos, o sea, en lo que es carballeira intentamos dejarla que la naturaleza haga su trabajo, porque al final es lo que debería haber. Pero como decía, otras fincas, pues hay fincas que son básicamente silvas o brezo. Bueno, las de brezo no las tocamos también porque es otro de los hábitats que hay que mantener, pero por ejemplo las que son prados abandonados, que tienen muchas silvas o muchas sestas, mucha retama, pues sí que abrimos caminos para poder plantar en medio bosque. También tenemos, bueno, árboles que serán un bosque, y también tenemos algunas que son prados, y entonces tenemos acuerdos de custodia con ganaderos de la zona para que los mantengan, que al final lo que hay que mantener es el mosaico. Y bueno, si quisierais más información, pues me podéis contactar tanto a través de la página web de Quercus Sonora como, bueno, el email quercussonora@hotmail.com, o si no me buscáis por ResearchGate o LinkedIn. Mi nombre completo es Sandra Godet Millán. Y nada, espero que disfrutéis y perdonad por no haber podido estar en persona, pero bueno, espero que os haga un día tan maravilloso como el de hoy y podáis dar un pequeñito paseo por aquí, vamos. Un placer saludaros y hasta pronto.
me propusieron parte deste programa, non? Facer un faladoiro con compañeros e opereiros que moito que vos coñecedes e que non coñeza, é un Joan, pero tamén é profesor da Universidade de Psicoloxía Social da Universidade de Los Montes en Alto Douro, en Portugal, además é compañeiro da tanto da Negra Antropolóxica. Entón, bueno, un pouco que decir de Xerardo, porque moito te posso coñecer, non? Moitos dos campos que traballou na súa moi dilatada carreira, un deles foi o turismo. Entón, vemos aquí a falar sobre turismo e extractivismo. En parte, moito do que probablemente falemos agora, faleremos, non? Se nos invite a pensar, xa foi introducido por as compañeiras da primeira actividade, en que apareceu o tema dos extractivismo. E eu querería tamén, algún xeito, xa hablamos tamén para todos, para ser algo, unha pequena provocación, ahora de pensar sobre esta cuestión, é que falamos moito de arte, non falamos moito de extractivismo, falamos moito do turismo, pero penso que non estamos falando suficiente sobre o territorio. É dicir, que é o meu adolescente? O meu é rural. E que é o rural? Non hai que pensar que é o mundo rural. Non temos que pensar para poder comprender conflitos como o de arte, temos que pensar que é o rural. O rural está construído desde a transición do feudalismo ao capitalismo como un territorio supeditado material e, sobre todo, moralmente activados. En o rural hai muchísimas actividades, o rural é sector primario, pero o rural tamén é industria, tamén son fábricas de galletas. O rural tamén é extractivismo, aí están as minas, os encoros, iso tamén é rural. O rural é tamén turismo. Entón, aquí hai unha cuestión que penso que é interesante, además de como provocación, é unha cuestión evidentemente moral, en realidad. Es decir, cómo determinadas actividades utilizan no solamente materialmente, sino también moralmente esos territorios como territorios para extraer. E o turismo, igual que a minería, igual que a agricultura, igual que a ganadería, pode ser extractivo ou pode non ser extractivo. Aí está un extremo pagano, está en outro extremo, pues, iniciativas de turismo de base local, en la cal é un complemento máis das actividades das economías domésticas. Entón, bueno, eu quería lanzar esta cuestión para que pensemos en realidade sobre arte de unha perspectiva máis amplia que é o territorio. O territorio non que o queren instalar, porque al final, en realidade, a maneira que podemos darle algo de sentido a isto que está pasando. E, bueno, xa non me dedicato máis, agradecer que Xerardo o esforzo de vida está aquí. Porque é fácil o micrófono. Sí, gracias. Falo desde boa tarde, antes de máis. Agradecer en primeiro lugar o convite, moi sinceramente a Antonio, a Universidade da Coruña e a todos os colegas con os cales vamos colaborando moitos anos nestas pontes entre Galicia e Portugal. Tamén, además de agradecer o convite e complementar e recoñecer un pouco a todos vos, a aproveitar que vende para os alumnos, facemos un convite desde a Facultade de Turismo que queira vir a nosa universidade, aproveito que toda a antena, estamos encantados tamén sin recibir de arte. Respondendo un pouco que me pediran os colegas. En primeiro lugar, estamos na Ulloa e respondendo a primeira provocación, decimos que o seguinte, estamos, decía Ramón Otero Pedralles, xógrafo, que si Galicia fose independente e unha república federal, a Ulloa sería unha desas repúblicas federales. É unha metáfora que utilizaba Ramón Otero Pedralles en varias das súas conferencias para significar e destacar a identidade ecolóxica, ambiental, paisajística, máis identidade cultural desta comarca que integra tres municipios como son Antas de Ulla, Monterroso e Palos de Rei. Por lo tanto, a primeira idea sería que é unha república federal, non no sentido político, sino no sentido identitario, no sentido comunitario. Se queres saber un pouco máis sobre a Ulloa, aquí algunas das miñas obras, esta foi a miña primeira tese de doutoramento sobre os procesos de urbanización da comarca da Ulloa e as vías de Galicia tamén, comparando con Melide, tamén
tamén máis comerciales. Esta é unha tamén das obras que nos vemos desenvolvendo desde hace moitos anos no Centro de Documentación da comarca do Ulloa, en Vilar de Donas, traballando un pouco con o Camiño de Santiago, con os patrimonios, tanto materiais como inmateriais. Todos están online, quien quera saber máis, descarregables, é gratuito, non se paga con dinheiro, lamento. Estas son algunas das outras obras que quería partilhar ao seguir aquí. Especialmente pois son só aqueles máis despistados que me coñecen a miña obra e que lles pode interesar para implementar aquilo que vou decir, que vou compartir. Catro cousiñas, catro ideas en relación con eso que me lanzaron os colegas da Universidade da Coruña. Primeiro, facer unha pequena introducción de que é iso do turismo. Segundo, ver como o turismo non é todo cor de rosa, ver o sustentable e insustentable, o responsable do turismo, como podemos pensar o turismo a partir da moralización do turismo e fora da moralización e da humanización, do maniqueo muitas veces que interpretamos o turismo, ¿no? Como habitantes, como cidadáns, como turistas, como visitantes, como receptores. Despois unha terceira idea, moi rápida tamén, a idea de como os camiños de Santiago son unha forma de turismo cultural específica e particular e como finalmente como arte está afectando o Camiño de Santiago. A primeira cuestión, non vou falar tanto sobre o antropoceno, o capitoloceno e como estamos destruindo o planeta Terra, que máis ou menos todos sabemos. Gostaria de falar un pouco a primeira nota sobre o turismo. O turismo é como fogo, é unha idea maneira que estuda o turismo, que estuda a socioloxía, é como fogo. Igual podes facer un excelente bacalhau a brasa, usar a brasa na miña sardinha tamén, ou podes facer un bon cociñado, como a Luís aquí, un amigo decir con queixo da Ulloa, facer un excelente polvo, innovación e tal. Ou podes queimar a casa, o turismo é un pouco así, é como fogo, como un coitero, como un coitero, eses coiteros de miña da Ulloa, onde podes cortar un dedo ou podes cortar un cacho de pan de antes de dúbida, por facer homenaxe a la terra onde nos estamos. O turismo é un polisémico, é unha actividade moi complexa, é unha actividade moi complexa, é un tipo de mobilización, está asociado ao capitalismo no noso sistema, pero tamén hai, non todo é capitalismo no turismo no sentido de modo de desenvolver o turismo. É tamén unha actividade humana que provoca mudanzas, que provoca cambios e ten efeitos. Ten efeitos sociais, culturais, ambientais e non há nosos verdes, como dicen os meus colegas de hoxe. Cando falan de arte, os cales discuto na miña universidade. Que provoca mudanzas, provoca cambios, pero tamén non é o único motor de mudanzas, hai outros elementos, como sabemos, que tamén provocan mudanzas, a urbanización, os media, as estructuras sociais, mudanzas internas, que a veces abusamos do turismo como un chivo expiatorio de todos os males do mundo mundial. O turismo tamén é un discurso, unha ideoloxía, un sistema de ideas, é política, é economía. Os alumnos que están formatados en xestión, probablemente non tanto como moitos de vos, sí, podemos falar moito disso. O turismo é política, o turismo son relacións de poder, de campo, o turismo é sociedade, son relacións entre persoas, como falaba ben Carlos antes, son encontros tamén, desencontros. O turismo é unha actividade turística, pero tamén é unha loita pelos recursos, e é iso que o Antonio falaba un pouco. Son loitas por recursos, materiais e imateriais, simbólicos e materiais tamén. Son loitas pola terra, loitas pola agua, loitas pola praia, alguén en México falaba das praias, de como as praias se privatizan en moitos lugares de América Latina, etc. Entón, o turismo é algo moi complexo, que provoca, que ten moitos elementos positivos, cultura de paz, interculturalidade, pero tamén moitas veces en determinados contextos, e aí como falaba Carlos, desculpa a miña homenaxe a Carlos Rodríguez, que tamén xenera desigualdades, e tamén provoca diferencias, e tamén constrói diferencias. Aquí, cando falamos en turismo, hai dúas grandes formas de ver. Unha perspectiva neoliberal, que o turismo é só negocio, economía, traballar, beneficio, lucro, que todo o mundo entende, parece entender esa ontoloxía neoliberal, pero tamén o turismo hai outra forma de turismo como un campo de relacións de poder, de sentido, falaba de dar sentido á vida, aos espacios, ao territorio, territorios como comunidade, sentido de comunidade. Hai identidades, hai valores. E aquí encontramos varias perspectivas, que é unha moralización do turismo. Nós chamamos, na miña equipa de investigación, chamamos moralización do turismo
aquel sistema de ideas que todos nós temos. Nós opinamos todo, é bom, malo, non é ni bom ni malo. Esa moración del turismo leva a que non é só dos cidadanos, dos habitantes, dos turistas, dos profesionales do turismo, dos técnicos, dos políticos, incluso moitas veces os propios académicos. E entón, dentro da moralización do turismo hai como 3-4 tipos de epistemoloxía. A epistemoloxía é a forma de coñecer e de afirmar sobre o turismo. A primeira é pro turismo, dice, o turismo é todo bom. Todo é bom, normalmente, só trae coisas boas, é todo maravilloso, non? O paraíso, hai o seu paraíso, as imaxes do paraíso, de seducción, o turismo é moi seductor. Hai unha segunda perspectiva que chamase epistemoloxías críticas. O turismo é malo, é todo bom, todo ten a culpa de todo, desigualdade, está incluído, todo paz, desigualdades, críticas. Non son críticas que, bueno, o turismo non está ben, debemos de corregir. Hai incluso unha epistemoloxía moi antiturismo. Moi antiturismo. O turismo non, ni siquiera non antituristas, sino contra todo o sistema turístico, contra todo. E isto podemos verlo todos os días nos medios de comunicación. E depois tamén temos unhas epistemoloxías, unha forma de pensar o turismo de forma máis ponderada, máis cautelosa, que é onde depende a galega. O turismo é un animal, depende de moitas variables. En algún proxecto de investigación traballamos con 45 variables. Con 50 chegamos a traballar, cando traballamos en efeitos con colegas da Universidade de La Laguna, por exemplo. Imaginado, o depende. E aí é onde podemos discutir, onde se discuten as novas alternativas ao turismo e novas alternativas dentro do sistema turístico. Toda unha serie de consulta de turismos alternativos, de turismo lento, responsable, sustentable, que todos máis ou menos estudados. Aquí temos un exemplo de qual o turismo arqueixal e temos moito na Europa. Segunda idea, esta moito máis rápida. Nesa tensión entre sustentabilidade e sustentabilidade, o sustentable pillarlo con moito aparato crítico, porque o sustentable todo o mundo día está alto e parece sustentable. É dicir, se presentan como unha empresa sustentable e que non xenera efecto CO2. Eu que me leín revisei todas as millóns de páginas e desconstruí científicamente o contributo da descarbonización, pois sabemos que hai que ser moi críticos con relación á idea de sustentabilidade e as máscaras que moitas empresas, por certo, se presentan como sustentables. Eu xa estamos tentando abandonar o conceito xa unha vez porque hai moitas formas insustentables de turismo, a pesar dos ceros, non dos múltiples ceros. Ben, terceira idea, para deixar como panoreado, non? Que se cada vos interesa máis, a cuestión dos camiños de Santiago. No meu punto de vista, eu investigo os camiños de Santiago, os portugueses especialmente, tamén o meu primeiro traballo de campo foi na comarca do Llor, especialmente en Palastarrei, nas vilas da comarca, e nacín aquí tamén, e creíme aquí, entón, nacín vendo pasar peregrinos, entón, unha das miñas cuestións personais transformouse nunha preocupación científica, por que a xente fai o camiño de Santiago. E agora estamos estudiando os portugueses. De que forma os camiños de Santiago, e especialmente o francés e o primitivo que pasa con Melide, son afectados, ou poden vir a ser afectados, desde unha perspectiva da preexperiencia e dos riscos por o proxecto de ADA. Isto é unha cuestión que quería compartir con todos vos. A miña premisa é como os camiños de Santiago xeneran Producto Interior Bruto, xeneran efectos económicos non só no país, xeneran experiencias de gran satisfacción aos visitantes, xeneran moita riqueza distribuída nas comarcas lá, con menos riqueza desde o Cebreiro, no caso de Galicia, desde o Cebreiro hasta Palas de Rei, que ten varios grupos, xenera máis riqueza e non traba o despoboamento rural. Podemos estar falando aquí 2 horas sobre iso, e a vosa profesora e os colegas que traballan moito sobre iso, pero sí que desde o punto de vista, e esta é unha nota que quería compartir, por menos reflexionar en algo, sí que me parece que os camiños de Santiago son un invento cultural, social, moi potente para o mundo, que sí que redistribúe bastante a riqueza en comparación con outros moitos modelos de turismo e proxectos de turismo. Como vai afectar os camiños de Santiago e os modos de vivir das persoas da comarca do Ulloa e os visitantes e todos os galegos? Porque isto non é un proxecto que afecta o local. Como xa se dixo desde o inicio, un proxecto que afecta o mundo, afecta a España, afecta a Europa, afecta o mundo. É un problema mundial, un problema local e un problema global. Se non o credes, xa está, a ONU ten unha base de datos de conflitos socioambientais, xa está o de alta, xa ten o de alta como un dos grandes conflitos socioambientais. Ben,
Os tipos de feitos ou modelos, sumaría aquí un pouco o tipo, pero a mí o que me gustaría incidir, responder un pouco ao desafío que lanzaba José Antonio, en relación con os efeitos que arte pode ter sobre o camiño de Santiago. E tamén compartir a idea de como a resistencia dos locais, unha resistencia máis focalizada, moi diferente a outras loitas pola terra e defensa da comunidade que se fixeron no pasado. Por exemplo, aquí na Ulloa tipo unha amenaza nos anos 90 que eu acompañei bastante, publicamos bastante, temos unha antropoloxía aplicada, vamos ao foro do Rigulla, querían cargarse o Castelo de Pambre, por exemplo, querían construir un envase no Castelo de Pambre, un dos castelos medievais máis importantes da Idade Media Europea, querían cargarse as correntes de Marca, das correntes, das cascadas, das cachoeiras, tal vez máis cantadas polos poetas de toda a contemporaneidade. Que efectos, por tanto, respondendo de forma moi sumaria para ese tempo diálogo, debate, ou que querades, e outros colegas, sobre o camiño de Santiago do meu punto de vista? Pois ben, provocar e estimular o meu colega Duarte Morais, Universidade de Norte Carolina, digo, será que estudia isto, que isto aquí hai algo que non se quere ver, non se está vendo. Primeiro, o turismo transforma a terra en territorio e paisaxe, que se sabemos, e o turismo pasou a ser unha estrategia de resistencia das comunidades locais. Son turistorios, aquí hai turistorios, vou mostrar os turistorios que hai de unha forma moi gráfica. Non entendemos hai poquinho, que se chaman turistorios. Se ledes os meus traballos, igual que hai agricultores na comarca do Ulloa e durante séculos, tamén hai turistorios. Desde hai menos, que temos un hai turistorios, hai xente que sabe crear turismo e sabe articular turismo con a agricultura, con outras actividades, sabe tamén utilizar o turismo como multiplicador da riqueza, hai xente que sabe. O turistor é un productor de turismo tamén. Aquí hai pouquinhos, en Antas de Ulla, en outros un pouquinho máis, con máis capacidade, hai 19 proxectos, en 19 proxectos son 19 familias, menos capacidade. Estes son datos do IBE deste ano, pero ven para a Rei. Para a Rei vale final. 99 familias, 99 proxectos de turismo, diferentes categorías, diferente oferta. Son 99 familias, non é unha brincadeira. Non é unha brincadeira. O sea, 99. Son 604, son unha capacidade de aloxamento quase de 1.700 e tal, en comparación con os cerca de 4.000 personas, 4.000 habitantes. Pero iso está enganoso. O IE engánase porque os habitantes de Palas de Rei de Antas e Monterroso duplican un fin de semana, igual os de Melide ou da Zúa. Estas cousas das estadísticas é que moitas veces presentan unha cousa onde se ve o principal. A poboación da comarca de Ulloa duplica nas vacacións, triplican, e pasan 1.000 peregrinos todos en medio, 1.000 peregrinos en medio por día. 20 millóns de euros duplicadas por 10 anos e facer as cousas que creo que todo o mundo entende. Cales son os efeitos que se americaron potenciais, porque son efeitos potenciais. Cando traballamos con modelos de efeitos no turismo, poden ser antes, durante ou despois da propia experiencia turística, ou antes, durante ou despois dun proxecto. Antes do proxecto, con base en etnografías, grupos de debate, con base en pequenas entrevistas locais, con base tamén na mirada do investigador, que tamén teño mirada desde dentro e desde fora, podo dicir que hai un risco de afectación á paisaxe. Aquí hai un exceso tamén de ecocracia, se fala moito da afectación ambiental, pero hai unha afectación á paisaxe, unha afectación desmedida. Os de arte chegan a decir que nunha terra ultra básica, onde hai zonas de rede natura da Unión Europea, ultra básica que vai plantear, non sei, secollas, unha pantalla forestal. É imposible, segundo os meus colegas de forestais. Hai risco de afectación da paisaxe e nas escollas dos peregrinos. Tamén hai risco nas escollas do poboamento rural. Se falades, como falei eu, con varias inmobiliarias da comarca da Ulloa, relatan casos en que novos rurales, os incobres, novos pobladores, se sinten amenazados e na súa opción de vir habitar a comarca da Ulloa. Por tanto, hai unha afectación tamén sobre un incipiente repoboamento que se ocurriu nos anos 90 en que regresaron os fillos dos emigrantes no País Vasco e Cataluña, que son os líderes
homes e mulleres das plataformas e de movimentos sociais locais de defensa da terra. Risco de patrimoniocidio, risco de ecocidio, risco de aceptación con camións, 500 camións por día, segundo o proxecto na fase de construcción durante 2-3 anos, con eucalipto, risco de polución atmosférica. Está moi falado, moi dito, se tedes documentado, preguntado a Sonia este tema e a outros especialistas que é absolutamente moledor. Se queredes ver na base de datos científicos da Universidade da Coruña, baixar e preguntar no buscador cuántos artigos científicos hai sobre este tema de polución atmosférica por macrocelulosas e encontraredes máis de 1000 artigos científicos. Facer a revisión, se queredes. Risco de contaminación visual, é dicir, un peregrino que ven polo francés que se encontra unha chimenea e un escalón de máis de 75 metros de altura e un escalón de 45-50. O peregrino vai flipar, vai facer selfies en arte, non? O sea, é dicir, este era o planteamento. E se fixe unha ortofotografía de varios puntos da comarca manipulada para corregir e tal, e iso digo manipulada porque o estudiamos. Hai un risco de descrecimento na procura de peregrinos, e os propios peregrinos dentro dos 120 de foros de peregrinos, 120 aproximadamente, foros de peregrinos, imaginado. Hai moitas discusións sobre arte e sobre a idea de ir para outros caminos e ir para outro lugar, que pode ser bastante problemático desde puntos de vista. Risco de declínio demográfico de falamos, de desvaloración de dominación. A recomendación de ICOMOS, que ten un relatorio independente, o Departamento de Historia da Arte do OSC, que dino a aprobar o proxecto, outro efeito, que a recomendación da Dirección Xeral de Patrimonio, que a directora definitiva me usa, pero fixe un informe bastante negativo e foi dos informes que non se li ou non se lee, pero eu sí que coñezo, e hai moita xente inteligente que o leo, e é moi crítica con relación á aceptación do Camiño de Santiago, e hai que decirlo e poñelo en verdade e poñelo preto sobre branco que a Dirección Xeral de Patrimonio, cando fixo o informe sobre a aceptación do Camiño de Santiago, colocou efectos moi críticos sobre o tope dos propios patrimonios culturais acobeos, os gnomos, os ocultan, os que non. Hai un estudio moi trapaceiro da empresa Adrien Faio en relación cos patrimonios culturais asociados a dúas empresas de arqueoloxía con sede en Santiago de Compostela. Isto para decirnos que o extractivismo tamén interno, o colonialismo tamén interno, o liberalismo tamén interno, e os propios galegos están divididos con un dos efectos negativos e son cómplices tamén por omisión ou por intervención tamén de apostar nun proxecto como este. Xa me cago nesta intervención sobre necropolítica, para deixar esta nota de como o turismo non é só unha actividade económica centralizada, sino que se convertir tamén nunha forma de resistencia dos locais para contrariar un proxecto que vai contra as súas vidas e contra a vida digna comunitaria, contra o sentido de comunidade das comunidades locais. E tamén aproveito para reivindicar ou transmitir o servir de portavoz do que moitos locais afirman por activa e por pasiva e que a xente non quere ouvir ou entender, que o que se está reivindicando é a necesidade de un novo contrato social con a natureza, un novo contrato social entre os humanos, entre diferentes, e un novo contrato social interespecies, e tamén como territorio. Bueno, eu con isto, disculpen que terme alargado e tamén a miña interés. Se queredes, comparto un discurso local gráfico do Mónica Cea, que nun documental creo que foi moi expresivo e xuntou emoción por razón en relación con o profundo problema dos efectos de arte sobre, non só sobre esta comarca, sobre o Centro Galicia, a Coruña, sino sobre o país, sobre Galicia e o mundo. É un problema identitario. Moitas gracias por a atención. Brillantísimo, demoledor, obrigado, fantástico. Bueno, fantástico non, maravilloso estudo, lamentable a realidade que era
dado o apurados que estamos de tempo, vou chamar as tres figuras locais que temos aquí, que deron chegado, os Luis Carreira, de Queixal, a iniciativa del local, por favor, José Luis Artiso, do Instituto de Estudios Ulloa, e Chusa de Villoa, para situarnos Villoa, esa iniciativa donde paramos esta mañana de pasado, estamos allí, a un punto de mi centro, a Queixal, o seu promotor, a iniciativa de lectura, de recuperación, de aldea, da producción de peixos, de leite, e o Instituto de Estudios Ulloanos, podemos decir que é unha auténtica universidade popular que lidera o organiza o coñecemento na Ulloa. Parece que os de 10 minutos cada uno, para que podamos despois discutir, non sei que local non vamos a discutir, utilizamos a tecnoloxía de madera, porque lo que estamos todos fundamentalmente de acordo, básicamente en dúas cosas, pero claro, necesitamos ruedas de preguntas. Por favor, Chusa, non te vayas. No, ya no se va a preocupar. Pues no sé. ¿Quién te lo va a repetir? Yo de una manera buenas tardes a todas y a todos. A nuestra Cataluña ya organizó este evento con actividad, cinta y pues muy bien, estamos aquí, los condiciones pues brevemente a Queixal, que es un proyecto que lleva xa 35 anos aquí asentado na comarca, son unha aldea de Palo do Rei, entre antes de Villa Palo do Rei, en Santiago de Arba, y allí pues, empezamos a desarrollar nuestra actividad. Básicamente, es una granja familiar que transformamos leite, quesos, dulces, leite fresco. Estamos ya en 24 años, estamos en ecológico. Promoción que xa tomamos la tierra porque está trabajando en una línea máis sustentable, de colaborar, que cuidar máis sustentable, todos os sustentables, que bueno. Desde fai pois 15 anos empezamos un proxecto tamén de turismo, un pouco relacionado con a actividade que facemos ali. E basicamente, o que pretendemos é vivir no territorio, custodiar esas 30 hectáreas que non se planten eucaliptos e esas que son os vecinos que nós estamos custodiando. Entonces, si non fora así, pues, a mellor se estaban plantadas, entón, pues, unha resistencia a eso. E, por outro lado, pues, tamén conservar un produto tradicional, como o queixo, como xa se dixo aquí antes, pues, somos a segunda organizadorísima do Estado de producción e estamos vertebrados no Camino de Santiago de Porto Marín hasta perto de Santiago, que é unha actividade estratégica de desenvolvemento e de fixación de población no territorio, e tamén de un valor tamén desde o punto de vista turístico, porque hai que entender que os produtos como el turismo tamén son reclamos turísticos, e ao final pues, iso ten moito que ver. E no noso caso en particular, pues, o que pretendemos é conjugar todo eso, é dicir, para a nosa experiencia das persoas que veñen ali ao establecemento de feito, estamos a 4 kilómetros e medio do Camino de Santiago, pero trabalhamos un poquinho do camiño, o sea, somos de unha forma moi especial aqueles que nos buscan, non somos un alojamento do Camino de Santiago, porque pretendemos facelo de outro xeito, sino que se xa máis un turismo experiencial, o sea, que sempre que ven ali poda participar nas actividades que nos facemos e de aí conectar con a cultura local. Entón, pois, bueno, para nós é o noso
xeito de estar ali e de habitar este territorio. Bueno, falar de arte ou de ameaza, pois xa se falou aquí de abondo, non? Simplemente que evidentemente para un proxectos como o noso. E bueno, e outra cousa importante, non? Recordo nunha ocasión que viñeron aos Saltos a facernos unha entrevista a Marcado Ulloa e logo, cando publicaban tamén outras experiencias que había de ameazas de parques eólicos ou tal, en outras zonas de Castela. O que puñía de manifesto era que na Ulloa atoparon un lugar onde hai actividade económica, onde hai xente traballando que hai resistencia. É dicir, que o mellor dos lugares de Castela non hai actores no territorio, entón é máis fácil de chegar e atoparon unha resistencia porque hai pensaban que era un lugar creían eles e lo contaron os que estaban interesados en se instalar isto e que era un lugar abandonado, digamos, non? Aquí vamos, instalamos e con 4 caramelos pues xa os temos conquistados porque realmente pues viuse realmente que estaban, que moitas veces hasta nós mesmos non somos conscientes o mesmo de todos os actores que están coñecidos se levan moitos anos e ainda a veces tuvo que chegar a ameaza de arte para coñecer moitos dos proxectos que estaban aquí e que existían ameazas. Pois é que non sei se como a decir que me pode gustar ou non, pero podo decir que se cadra a ameaza de arte foi unha das mellores cousas que nos pode pasar no territorio. Eu estou convencido de que sí, porque creo que nos vai a montar, pero realmente a veces é necesario ter unha ameaza para que nos demos conta do que podemos perder. Porque como temos aí, vemos ese río, vemos ese, bueno, extraen pequenas cousas que se van queimando, que non van a ese río grande, que é máis contaminante. Bueno, como eu pouco a pouco, pero cando é algo tan forte, e así, realmente notas que eso sí que te pode afogar. Entonces, antes de que me afogue, sí que teño que resistir como sexa, non? E xa non é unha cuestión de que se podan convencer para unha maneira de cambio, sino que é a tua vida e a tua dignidade. Eu creo que nese caso, pues estamos na comarca que xa leva moito tempo decidindo apostar, ou sea, vivir dignamente neste territorio, porque temos porque sentimos que é o lugar onde queremos estar, no que queremos vivir, onde queremos desenvolver a nosa actividade e incluso ser hóspedes para recibir xente de outros lugares e mostrarles o millón que nós temos e que queremos cuidar, non? Entón, cando sigues aceptado eso, pues sabes que tomando a dignidade e iso é algo moi forte, non? Entón, creo que serán nosotros que estamos con proxectos similares, pero para mí en particular foi que eu sentí, non? Desde o primeiro día que chegaron con eso, que na verdade que me facía moita gracia porque había moita xente que non podías decir que estabas en contra de arte, porque eu no primeiro momento era casi, realmente, xente estaba moi convencida, que comienzo algún que a cual mesmo está totalmente nas primeiras manifestacións, xente catedráticos e outras persoas, e no momento que dicía que era bo arte, o sea, eu, no primeiro minuto cero, eu entendí que isto era algo disfrazado de algo, pero que era unha ameaza máis forte para este territorio. Pero bueno, despois, por sorte, xa se foi descubrindo que pasaba e xa estaba máis voces, non? Así que non máis tempo, pero isto é o que quería contar do noso posicionamento e do que nos sentimos. Temos que saludar a alcaldesa que acaba de chegar e dar gracias por vir e continuamos. Boa tarde a todos e a todas. Hoxe hemos sorte de que xa teño algo adelantado, que pasaste por aí por Millón, e sabedes que ven moi claro que na todo. Bueno, a verdade é que como viño un pouco de tarde, non? Por aquí, non sabía moi ben de que iba o asunto, pero bueno, como me dixestes que era sobre o turismo sustentable, eu traía a miña parte, porque diredes vos, pasastes por ali, nos levamos 25 anos dedicándonos ás plantas medicinais, non? Que temos que ver no sobre o turismo? Pois, bueno, en principio, as sabedes que pasa por diante de nós o camiño francés, justamente diante da porta.
Por lo tanto, aproveitamos ese turismo con unha pequena tenda. Pero hai 2 anos nos apareceu un proxecto moi chulo que nos chamaron de la Universidade de Vigo, unha mujer que nos conocía, nos dicía que podíamos participar en un proxecto europeo de turismo sustentable. E entón decimos, pero non nos temos asesorado do turismo, que ten que ver unha cooperativa de plantas medicinais co turismo. E entón, bueno, pues sí que tedes que ver moito. E, bueno, pues contando con esa historia, nos pareceu un pouco apasionante porque, ao final, fomos elegidas, unha das patas deste proxecto, que están distintas regións europeas. Acabamos este ano, en principio, os fixos de sábado no final, al principio de ano, con claro que non rematamos, e, bueno, vou contar un poquinho, pues, como foi a historia, non? En principio, puxeron en contacto, bueno, vimos que era bastante complicado, había un papeleo todo en inglés, evidentemente, e, bueno, nos pudieron bastante axuda para que fomos, pero o máis nos impactou é que podíamos facer un viaxe a unha das regións europeas. E antes de saber que nos iban a aceptar, Carmela empezou a mirar Hungría, Chipre, o buen Chipre, nunca a Chipre chegamos. Bueno, efectivamente, pois o Chipre, oye, daría unha semana nos dicen, oye, estás metidos no proxecto, pero vamos a Chipre, fantástico, que, vale, a outra parte do turismo somos nós, nos encanta viaxar, non? Que non viaxamos tanto como quixéramos polo traballo, pero bueno, si a parte do traballo que nos leva a viaxar, pues fantástico. E entón, pues, bueno, en que consiste todo este proxecto, que consistiu? Pois, bueno, é a promoción, sobre todo, para pequenas pymes, non? É unha promoción do turismo integral. Todo basado, pues, un pouco en temas medioambientais, que é o máis importante. Dirixido, sobre todo, a comunidades locales, non? Entón, dentro de toda esta organización que estamos, non? Agora mesmo, pois está unha región de Sicilia, o sea, está Sicilia, en Italia, está Macedonia Occidental de Grecia, Córcega de Francia, Hungría, está a Gran Llanura Meridional, cando nos ainda ao final podemos considerar un sitio no mapa de onde estaba, en España completamente a región de Galicia e en Nicosia por parte de Chipre. Isto vai levar dirigida toda esta planificación do proxecto e máis que levar o fio conductor nas universidades de cada región, en concreto que de Galicia era a de Vigo, como os contei. A raíz desto, pois, que fixemos? Pois desenvolvimos 3 experiencias turísticas, porque está moi de moda a palabra experiencia. E entón, pois, bueno, con a axuda de tamén outros mozos que xa traballamos moito tempo con elas, nos axudaron a desenvolver que temos na página, que podedes entrar na nosa página e podedes verlas aí, non? Entón, bueno, unha das experiencias é Saboreando, que na que facemos unha cata de especias e difusións para que todo o mundo coñeza o que cultivamos, o que temos ali, un pouco, que vaya recoñecendo, non? Os sabores, as especias, bueno, un poquinho que faga memoria, non? Un pouco de todo o que proba, de todo o que ule, de todo o que bebe, non? Temos outra que un laboratorio de ciencia que o que fora un cosmético. Entonces, pues van para a finca, recollen as plantas, por exemplo, en concreto, pois unha delas é un científico, entón recollen as plantas primeiro para a finca, cando les ponemos os bandirones aquellos chulísimos que visteis, non? Nos pusimos máis sexys aquí dentro dos que fan aquí para que con o logotipo e que vayan muy chulitos e se pongan unas fotos maravillosas. E vamos a la finca, recollen as plantas, de paso pues vamos dando un poquinho de conocimiento de lo que sirve, de propiedades técnicas, que uso, por qué se utilizan esas plantas para facer ese cosmético, bueno, un poquinho para que sepamos algo máis das plantas, non? E outro que ainda non temos moi elaborado, pero é a agricultura, que se igual é o que máis me emocionaba a mí facer. Joder, que veníamos a echar a encima nos paguen, sería a leche. Pero bueno, non está bien que son muy personas. E entonces, pues bueno, eso que bueno, pero bueno, o importante sería que identificaran as plantas, todas que temos, e que superan os procesos que utilizamos para chegar pues, a as infusións e a produtos todos que temos, non?
Bueno, a historia empezou así, aí posta na página, pero bueno, contou a parte divertida. A primeira vez estamos tamén nunha página da Xunta da Axencia Galega de Turismo, que non sabemos moi ben como estamos pero aí aparecemos. Entón, os primeiros que viñeron a primeira experiencia pois eran unos periodistas de Mellón, pero cuidado, de Aforres, de invierno, e de repente nos quedamos, pero al final, como Carmela e eu, hai 2 anos que fomos a Nueva York, que hai por historia, amazing, como decimos a todo o mundo, e resulta que nada, os tíos estaban alucinados, digo yo, Carmela, joder, a mellor estamos a todo, bueno, que nos va a escribir, pois sí, debemos de ser a empresa máis pobre do mundo que saliu na revista Forbes, con eso xa lo digo, pero bueno, moi encantadores, pasaron un grande. Despois, xa directamente se puxeron en contacto con nós. Bueno, hai fotos tamén no Instagram, despois curiosar por aí, no noso Instagram. Pois bueno, o siguiente, aparecen unhas influencers coreanas, que aí foi cando conocimos a nosa Instagram, claro, a Zoe, que me dice, joder, que me encantaría, sobre todo a xente desa zona, desa parte, pues, moi difíciles de fotografiar, non conozco a nadie que se dice, pues mira, vamos a ter agora unha experiencia con os coreanos, que se estéis a modelar fotos, porque xa te quedas aquí para a nosa página. Maravilloso. E efectivamente, están as fotos moi chulas, as moi bonitas, e as coreanas eran encantadísimas tamén. E, bueno, dentro deste proxecto, outra das empresas que traballa tamén arreo nesta historia de Ecotours chamase Calicuonders. Son tamén unhas mozas que teñen un proxecto moi chulo e tamén venden experiencias de diferentes por todo Galicia, pero dentro do Camiño de Santiago, con lo cual nos veo maravilloso, porque elas xa entran na súa página, teñen colgadas as nosas experiencias e a través de aí se viñeron algúns personas. Non moitas, por agora, porque ainda está a cousa, bueno, estamos empezando, pero que se me todo un tipo moi ben, e entonces, pues bueno, estamos moi contentos. En principio, vai como moi amodiño, ao principio nos alucinamos, cando empezou a vir esta xente de fora, aí con o noso inglés nivel mediano un poquito, pero preparando o que temos que decir, preparando o programa para a nosa empresa e despois non metes un camisas de 14 varas, pues bueno, vamos tirando e vamos salindo adiante. E entón, pues estamos encantadas. E bueno, con respecto de Adri, pois que vos vou a contar? Pois eu estou ali pegada a 2 kilómetros de vistas cando pasastes, entonces, a miña vida, pois, os nosos 25 anos todo, eu paso moi igual a Luis, en ningún momento ni ningún tipo de bondad nesa historia, claro, eu teño pegado ali, e dices, pero que vou fazer aquí? Eu me teño que marchar, e despois de, pois mira, ao final, daba a razón a meus pais, que me decían, pero tanto estudiar para xa preparamos oposicións, e digo, joder, pues ao final non teño que viñar a preparar oposicións agora cerca dos 60 anos, porque vamos a ver, non? Pero non. Entón, agora teño claro que aquí, entre todas as mulleres bravas da Ulloa e a PDRA, isto non vai a ter de ninguna maneira, e espero que veña xente de todo o mundo a ter experiencias fantásticas a mi vida. Moitas gracias. Para os famosos, todo isto, estamos de Xosé Luis Santiso, son de Daniel Autor, de la Cataluña. Tócame falamos vos de un tema económico moitísimo, porque é moi importante ese tema económico non existe casi nada. A mí tamén falarnos dunha parte importante na comarca que é o asociacionismo cultural, básicamente. Somos unha comarca moi rica tamén, non só de industrias militares e industrias de outro tipo como acabamos de explicar, sino tamén no medio cultural. Na comarca, neste momento, non vos pensedes que vos digo mentira, hai máis asociacións creadas, pero vivas en este momento na comarca hai alrededor de 50 asociacións, unhas máis pequeninas, unhas máis grandes,
outras con máis actividade continua, outras con actividade máis esporádica, pero que están aí. Desde bandas de música hasta colectivos de baile tradicional, de todo tipo. Iso é unha idea, enlazo un poquinho co tema da rapidez que cambiou a defensa contra a amenaza que suponía a arte. Foi unha rapidez brutal, en un espazo de tempo moi cortillo, xuntouse toda a xente a unha plataforma creada por decía Pablo no principio por pouco máis de 10 persoas, entre físicas e xurídicas, xuntouse actualmente temos 1.700 socios. O sea, é espectacular. Iso dá un poquinho de idea da capacidade, da cambiabilidade que temos e a sensibilidade que existe na comarca para unirse e xuntarse para facer cousas. Bueno, dito isto, pois eu vou falar do Instituto de Estudos Globais, que é unha asociación que é moi recente. Falábamos antes da banda de música, e eu falo da banda de andas, porque toca máis de cerca. A banda de andas que se cumpliu ano pasado, non sei se foi ano pasado, foi uns anos 125 anos. Bueno, pues o Instituto de... Bueno, pues estamos, por dice de público no corazón. O Instituto de Estudos Globais non chegamos de non técnico nada, foi un colectivo que se fundou no ano 2016. Bueno, pues un poquinho así a imaxe do Instituto Galegos, porque a idea que se creouse unha palleira dunha aldea da comarca, concretamente da aldea de Chorese, no Concello de Palas de Rei, pois unha noite de outono, que agora por 16 anos, creouse ese Instituto de Estudos Globais. Que pretende o Instituto de Estudos Globais? Pois o que pretende é cambiar as asociacións culturais, dinamizar, proteger, poñer en valor, resaltar pois todos os valores que temos na comarca. Desde, bueno, temos organizado pois, en seccións, temos hasta 3 seccións. Cada sección pois, ten un responsable que forma totalmente autónoma, xunto con as persoas que se inscriben nesa sección, pois desenvolver todas as actividades que necesitan. Técnicas de protección, que falamos do Instituto, se necesita cartos para financiar, pues esto tiene que preguntar se le pode, pero se non, pues, libremente, pues, a sección vai facendo. As seccións, pues, historia, tecnología, geografía, filosofía, economía e literatura, actividade musical, gastronomía, ciencias do medio ambiente, psicología, arquitectura, urbanismo, diseño, fotografía, audiovisuais, exposicións. Vamos a ver que un poquinho de exposicións, porque temos un entorno magnífico para esas exposicións. Temos cedida unha sala do Castelo de Pano. A verdade que fixemos un favorazo tremendo do Castelo de Pano, porque cando lle cederon o Castelo de Pano era un regalo maravilloso, pero era un regalo que hai que usar, como se diga, poñer en valor. E non é fácil dotar de contidos un espacio tan relevante, tan importante para a comarca. Como o Románico do Ulloa, non vou a pasar con ese tipo de cosas, porque, como todos dixeron, por decir, na nosa página web, e eu, por outro lado, pues, tedes información sobre esta cuestión. Eu vou a concluir facendo unha conclusión non só do Instituto, que será un poquinho de toda a comarca, se me permitides, como casi creo que son o último. Non sei. Acaba de aparecernos unha intervención brevísima, pero que é sobre o último dos anos. Son o penúltimo, non sei. Quero fazer a conclusión de que a Ulloa, si tuéramos que quitar un ancor, isto de quitar, a famosa de chimenea, non quero decir eso como aí, pero si tuéramos que quitar un ancor, si pensamos sobre un ancor para definir a Ulloa evidentemente o verde. E esa cor é a verde porque é un verde de verdade, é un verde que non é gris, como agora todo é gris, todo é todas estas cousas, eco, todo vidro, isto é bio de verdade. Os produtos que nos falaban aquí os compañeros de empresa neste momento son eco de verdade, son bio de verdade, para comer ou para ponerse no corpo. Iso é un pouco a cor da Ulloa. Por eso, esa paisaxe e ese xeito de vivir que temos son os activos máis relevantes que podemos ter e que aportan, además do económico, pues, darnos unha maravillosa forma de vida. Esa forma de vida é o que nos aporta calidade a esta vida.
Por eso, estamos defendiéndonos esa amenaza tremenda que quería destruir, o pretendía destruir, como decía Pablo antes, todo ese entorno que tenemos, toda esa forma de vida. Muchas gracias. Solo para darle 2 minutos, porque me acabo de enterar que está aquí, que é unha profesora da Universidade de Coruña, que desenvolveu aquí. Estás aquí? Explícanos. É unha operación de, bueno, que nos vai a contar 2 minutos, o resto dos intervenientes achegados aquí, que vamos ter un debate, que non sei que debate faremos, porque estamos trabajando. Boa tarde. Resumir, en tan pouquinho tempo vai a ser moi complicado. Vale, entón vamos dar así información para que poidades consultar. Eu sou Negra Espiñeira, sou profesora na Facultade de Ciencias da Educación da Universidade da Coruña e me acompañou xe Paula Ríos, que é outra compañeira tamén na miña facultade. Unha casualidade, nos estamos aquí por unha casualidade, pero a que lle collimos moitísimo cariño e estamos dicindo, bueno, xa é a terceira vez que estamos aquí falando un pouco do que aconteceu, pois hai 2 cursos na nosa facultade. Unha casualidade totalmente, que hai unha entidade que se chama Asociación Acción Cuarto Mundo, que ven a petar as portas da nosa facultade para ofrecer unhas prácticas en medios rurais. Algo que bueno, que parecía unha cousa moi positiva e moi boa, e que a esa reunión vamos outra profesora e empezamos así. Nesa reunión, bueno, que vemos que nese momento non se poden facer prácticas, a universidade é unha entidade que moitas veces non é para nada flexible, digámoslo así, e que, como vamos por períodos, non hai maneira de articular todo iso. Entón, o que decidimos é facer desde a materia que eu imparto nese curso, que é unha materia para educadores e educadoras sociais, vale? Que digo que estou en educación, non sabes, que é a dirixida a mestres, sino que é a dirixida a unha serie de persoas que buscan estudar o que é o ámbito da educación social, non? E como representante nos temos a María, que foi a nosa alumna nese curso. O que facemos é falar co alumnado, ver posibilidades que podemos poner en marcha e dar iso un proceso de aprendizaxes aquí. Isto é unha metodoloxía que nos empregamos para que as persoas aprendan a facer algo e con eso poidan dar servizo ao territorio. Entón, o que facemos é desplazarnos a Comarca de Ulloa, nos reciben os 3 concellos, agradezo públicamente a Pilar, que se temos aquí representación dunha desas alcaldías, e o que facemos é empezar a falar coa xente, falar con o territorio, ver que tipo de necesidades se poden ter e como dende o ámbito da educación social se te poden dar respostas. O que todo comezou así como algo de casualidade, deu lugar a un montón de propostas que ideou o alumnado dese curso, como sempre algunhas humanización dos patios escolares, para faceros máis autóctonos a zona, que se busca, roteiros nos que haxa esa compañía interxeracional, que alumnos que están en cursos superiores poden ensinar o territorio a alumnos que están en cursos máis baixos e, sobre todo, pensando na educación, que todas esas persoas que están acudindo a este territorio teñen que coñecelo e teñen que vivir nele. Entón, bueno, esa conexión que se pode dar entre diferentes xentes, diferentes persoas e que, bueno, se queredes me podedes escribir, buscades en Universidade da Coruña da Espiñeira e vos podo presentar unha presentación, porque hoxe non viñamos efectivamente a falar, pero sí que podedes, bueno, sobre todo para o alumnado, que estades hoxe aquí, que maioritariamente de socioloxía, vimos que hai moitísima conexión, de feito, o que no que se está a traballar agora en campos rurais, que son unha serie de prácticas que se fan nestes espazos, os que podedes soltar, tamén desde a nosa facultade, e que
chegados a este territorio, salvaguardándolo e súbitamente aparece unha negra no horizonte. Pregunto, que hicimos nosotros para merecer isto? Quen responde? Non fai? Igual se nos conteres cada un de vos, quedamos aquí esta mañá. Que hicimos? Teño logo hai outra segunda pregunta. Que hicimos nosotras, para merecer isto? Nos chegou aí esa cousa, ninguén nos explicou por que nos escolleron, descubrimos que o presidente da Xunta de Galicia actuaba como xente comercial dun grupo multinacional local, que vinieron a darnos explicacións. Que hicimos nosotros para merecer isto? Por que? Porque nos ligamos, non me ligades que é por a auga ou por non sei que, eso xa o sabemos. Hai algo. Reflexionaste sobre eso. Claro, que é nos auga. Non fixamos nada. Isto me gustou de imposto desde formación. O tema de Altri, aquí Juanpi, bueno, penso que hai moita máis xente posta no tema de Altri que eu, pero se me dades conta dunha cousa, a Ulloa está xusto no centro geográfico de Galicia, o centro geográfico de Galicia, según o Instituto Geográfico Nacional, está a escasos 6 km de aquí. Hai unha montaña, unha serie de montañas que atravesan de norte a sur a dorsal galega, que ten as moi importantes. Hacia un lado está a conca do Ourinho e hacia outro lado a conca do Ulla. Do lado da Cordal hacia toda a costa da Coruña e a costa de Pontevedra é ahora mismo onde están as maiores plantacións de eucalipto. E se dá a casualidade de que a Ulloa queda xusto na línea entre Navia, en Navia hai unha planta de e Pontevedra, que hai outra planta de lógicamente, eso non o buscaron non buscaron a Ulloa así, porque así, buscaron por súa situación estratégica. Pero non buscamos nós, leerla de fora. Unha hipótesis máis que fixemos nós para merecer isto. Sí, pola auga, pola localización estratégica, decisións externas que atacan as nosas vidas. Creo que son mal pensados. Queixado. Penso que aquí dispuxose antes que a Ulloa era un lugar diferente. Que ten unha paisaxe que non está, pois, digamos, non hai presente de eucaliptos, é unha paisaxe máis cuidada, con as carballeiras. Digamos que é un lugar que pode ser un referente aí. Entonces, cando ves con ese proxecto é para tentar un lugar que ten ainda unha identidade moi propia e ainda non está demasiado contaminado. E a veces eu creo que se borramos ese referente, despois xa non fai falta explicar nada. Cando un lugar é moi identitario e unha bomba desas hai que poñerla nun lugar identitario, porque se borras a identidade, despois é máis fácil de contar calquer discurso. Xa digo, son mal pensado, pero hasta hoxe por aí. A parte das planificacións estratégicas, por centro de Galicia tamén, todo iso. Creo que hai algo máis alá. Temos outra palabra. Totalmente de acordo con iso, solamente con dicir unha palabra. Non hai con que comparar. Unha vez que xa está todo jodido, con que comparamos. En relación con os motivos de elección do Alto Ulla, diríamos, para a instalación de Altri, hai varios camiños de resposta. Un deles é consultar o propio proxecto. No propio proxecto, estamos aquí en Antas, librados de Antas de Fosforte, porque era un dos 3 sitios escollidos. Para além dunha microhistoria, prehistoria política de instalación
un proxecto na Mariña de Lugo, de Ribadeo e moitas localizacións, un estudio previo, con un proxecto que non tiña nada a ver como que se plantexa na Macaullo, que era reciclarse de roupa, reciclarse sobre todo de reciclarse de fibra, non máis que o uso da algodón orgánico. Ese proxecto se foi o garete por diferentes motivos políticos, sociais, etc. E despois hai un estudio do señor Pequeno de Acento, da consultora de Pequeno Blanco e compañía, no cal se utilizan 50 aproximadamente 55 toneladas para escoller e se seleccionan inicialmente máis de 50 localizacións en toda a Galicia. Isto está explicado, está documentado, todo o mundo pode ter acceso, se non comparte, etc. E dentro desas localizacións hai dúas aureolas. Algunos criterios que determinaron o que condicionaron máis a pesar localización, criterios geográficos, criterios técnicos, muy técnicos. Non estamos falando de unha macrocelulosa, non estamos falando de Campo Maior, non estamos falando de Biotech, unha fábrica que está en Palas de Reyes, fabrica fábricas de farina, estamos falando de Dickens, non estamos falando de unha fábrica que necesita, como aquí xa se dixo, auga, electricidade, localización, eucalipto, madeira, biomasa, e que non vai producir só ferro, vai producir biomasa, sexo e tal, algo que está no proxecto e que moitas veces non se dice. Esas condicións o reunían esta localización que finalmente se escolleu, que é a beira do río Seco e onde hai aproximadamente cerca de 400 fincas, pero un máis grande con 350 hectáreas. Hai criterios tamén políticos e un criterio político fundamental é que o río Ura pertence á Confederación Hidrográfica non do Douro, non do Tajo, non de Galicia Costa, controlado pola Xunta de Galicia e non polo Estado, con todas as políticas diferentes. É unha cuestión de economía política e de ecología política tamén ao final. Entón, eu creo que todo o mundo ten claro isto, non que vou reiterar, para facer a broma de emplear tamén rastros por pouco, porque ademais é moi curioso porque recordo máis ou menos o texto aproximado, decía, está moi longe o encontro para todos os e hai moitas dificultades orográficas para acceder a auga, decían. Claro, nesse sentido. Non sei se axudou a cumplir máis. Bueno, Fredito, como habla. Teño unha pregunta e hai un montón de José Luis Cortés, que me temo que non vou abrir máis, porque vamos para o tempo, logo despediremos, a cada vez que me hecho os pilas. Vamos, somos os ancestros da xente do futuro. Dentro de 100 anos, aquí habrá xente que pensará en nos, lo que fixemos e lo que fixestes. Que mensaxe lle queremos mandar a estas personas? Un tuit. Yo creo que debe ser muy rápido. Yo creo que todo esto que se hace al final no lo hacemos por nosotros, esto realmente se está haciendo por la tierra. Porque si fuera por nosotros, ¿quién garantiza que los títulos de propiedad van a mantenerse entre nosotros, no en la familia? No, eso se tiene que hacer por la tierra, no hay otra. Compañeros, que mensaxe le mandamos a xente que iba a hacer non saber que van a pensar de nós? Aquí se fixo unha historia moi bonita que en 2060, verdad? Sí, que participamos. Entonces penso que con ese contundencia está todo dito, non? Foi moi bonito pensar en ese documental ese conxunto. Como sería o 2060, non? Sí, precioso. Bueno, tenemos una de concomitantes de los contos do Beite. Eu creo que os contos do Beite, bueno, hai un monumento á resistencia que tiña contra arte, que quedará aí para a historia. Entón, fixemos un queixo xigante, que está rodando e empezou a rodar outro día. Empezou a rodar outro día na finca de Quinta, no Zanatero, e foi a Bacariza, que é a granxa que está ao lado, que era unha das mensaxes que puxo aí Xerardo, e
E ali fixemos un queixo. A vaca estuvo facendo nas serpentinas e naquela flora que hai alrededor da zona, porque posto remoendo toda a noite, ximos a vaca a mano e fixemos ali un queixo, os concludentes, en un prado, as vacas aquí, e testigo deste queixo. Eu represento que ese queixo sigue se vai cuidando, ese queixo xigante, esa roda, vai arrogando, e para que este arrogando pola comarca, e vai arrogando a cada casa, para que non está na casa de unha está ali a cuidar do queixo, e a fará o Nadal, rodará outro lugar, e dirá que antes se estará arrogando. Entón, ese monumento será o que, onde chegará o festivo. Ese queixo tamén será curando e quedará aí, estará aí toda a memoria, porque o que pensamos dende esta acción era que é unha vaca activista. Non solamente os humanos somos os que estamos agora a manifestarnos contra a sino que hai máis especies que tamén están sintiendo esa ameaza. Non queríamos que fora só o humano o protagonista da película, sino que teníamos en conta que hai outros especies que están aí e que sufren a amenaza que tamén sinten e tamén se queren manifestar. Entón, desde aí, queremos, opinemos que esa roda está aquí, estar aí, quedará incluso a natureza ten dereitos. Ríos, montañas, ventos, temos máis unha pregunta que vai a ser afinada. Eu non sei se hai, non sei se hai, non sei se vai, pero vai a ser útil, porque xa, non sei, para non preguntar é bastante. Vale, que é generosidade. Non sei se entre os asesorantes que viñeses, non sei se tedes alguna dúbida ou queres preguntar alguna cousa, aproveitar e que temos aquí presente. Eu digo aquí se había unha opción de ter a presentación porque pasase moi rápido, porque non había tempo, parecemos interesantes como non falando a tua presentación que nos fixeses de poder acceder a información ou tranquilamente, porque como é moi rápido, nada. Bueno, luego una petición. Así que, José Antonio, o ano pasado nos fixemos este tipo de actividade de traer a un fora das aulas e fomos ás pontes. En un contexto en que, falábamos con distintos colectivos que estaban aló que choraban porque ian tirar a súa fábrica e a súa chimenea. E pedían, preciso saber perfectamente que nas pontes, para que a Xunta de Galicia xa aprobou a declaración de impacto ambiental para dar unha planta de herencia ás pontes. Están? Non soy diferente. Non, eu pregunto, que diría a esa xente que están chorando porque queren que cheguen a fábrica ou que non teñen a súa fábrica? Porque a mí me debe pensar para comparar distintos contextos, non? Para unha loita, para que non veña a fábrica e non vos completamente destroce a paisaxe do modo de vida á terra, pero unha xente que está venindo, non sei, a mí vai pensar eso. Non foi un punto non era a mellor é moi específicamente, non porque ser conectada agora, non? Pero sí que tamén avanzo con provocación. Que diría a esa xente? A esa colectividade, non falando de institucións, que vayan simplemente a mirar Portugal, pois o que fixeron ali, que miren os seus alrededores e todo eso que dicen que van a montar alrededor, que van a tener huellas no sitio donde, porque ao círculo ese que queren por non subirse a fábrica vai ser imposible, que vexan, que faigan unha excursión, vexan como están os outros concellos aledanos as celulosas de Portugal, e despois que valoren, simplemente, suelta. Volver un pouco a lo que decías, cando se tapa por algo, non quere tapado por algo, non é porque se errou. En segundo lugar, que te decías aí fora, cando cheguei estabas aí unha clase moi interesante, que te decías eso? Non hai turismo único, falabas de turismo, non hai turismo en sí mismo malo, senón que hai turistas que poden ser malos. Non hai fábricas malas, pero hai as que son ser malísimas. Eso é o que entendemos nós que é malísimas. Aquí neste caso. Ben, chegamos ao final. María, que é a ser coordinadora do Grupo de Estudios Territoriales, por tanto, responsable de todo isto, vai nos decir unhas cousas e... Nada, só quería daros as grazas pola vosa asistencia
estas segundas conversas abertas sobre territorios transferidos, que, como decía José, o ano pasado fomos as Pontes, este ano vimos a comarca de Ulloa, en ningún dos casos é por casualidade. Ademais de darvos as grazas a colegas e a estudantes, sobre todo a vos, a xente que habita este territorio, que o coida e que o defende. Estas xornadas pois nacen con unha finalidade ou con unha idea vinculada pois ao cuidado do territorio, da súa xente, dos seus saberes. Hoxe falamos de camiños, e non só de camiños que se pisan, como o tramo que fixemos nós, o Camiño de Santiago, que ademais fixemos ao revés, casi como unha auténtica declaración de intencións. A idea é falar tamén de camiños que se abren pois cando reflexionamos de modo colectivo. Reflexionamos sobre iniciativas locais, reflexionamos sobre turismo, reflexionamos sobre fábricas, o que, bueno, eu espero o Grupo de Estudios Territoriais, a Facultade de Turismo, Arquitectura e Socioloxía espera que tamén hoxe se abriran pois camiños compartidos, camiños que pensen a comarca de Ulloa pois como un espacio ou como un laboratorio comunitario de futuro e que fagan que unha vez máis berremos alto e claro al trino. Gracias. Esta xornada, nós desde logo entendemos o territorio como calquera das persoas que estivos teniendo aquí, porque formamos parte dele, e este é o principal sentido, pero queremos un territorio vivo, un territorio que teña futuro, e iso pasa porque non se establezcan determinadas ideas empresariais entre las áreas. E a contraposición tivestela, o Stevenson un momento, pero tivestela aquí nesta mesa. A contraposición son esas iniciativas que a veces semellan cativas, pero son as que manteñen vivas o territorio. As pequenas empresas que nacen das familias ou que nacen das persoas que queren ir a establecerse novamente a este territorio para apostar por ele. Si sumamos, seguramente a Ulloa teña unha impronta de emprendemento, atrevo a decir, de emprendemento feminino das máis altas de Galicia. Non o hemos cuantificado, pero isto debería ser algo no que traballáramos, porque eu creo que realmente así a mí que me tocou moverme algo pola provincia de Lugo, dado o traballo que tive con anterioridade para ocupar na Deputación de Lugo, somos a gran empresa, porque temos o que noutros territorios altamente protegidos, ou menos en figuras de protección, non falta aquí. Temos o capital humano, que é a base para ter un futuro que se base no territorio. E nós aquí temos esa ventaja. Eu quero que agarro que se esteja ademais que marchedes coa idea de que estes territorios transferidos non están tan feridos, son territorios que mudaron os anos, porque a verdade é que a despoblación nos está afectando gravemente, pero eso non quere decir que nos vaciemos de oportunidades de futuro. Pero tamén é certo que non queremos que nos imponen as oportunidades de futuro que necesitamos e que merecemos cando miramos os nosos mozos e mozas. Nada máis, eu quero dicirvos que aquí en Águilas, en Directo, tedes a vosa casa para todo o que necesitedes, sempre estamos abertos á universidade, porque creemos que nos aporta un valor que está moi de moda, de dicir un valor engadido como sociedade, pero que é a realidade. Apórtanos un valor importante, despértanos cada vez que vives, porque nos fai movernos e sacarnos do ordinario, da administración, do problema do veciño, do bache, da auga que non temos, por moito que se diga que hai auga cada vez temos menos, fai-nos salir de aí e comunicarnos de un xeito diferente con vos. Que aquí tedes non só un exemplo nas persoas que hoxe estuveron, senón que podedes ter moitos máis aliados a nivel territorial para coñecer ideas que unhas hai e outras non, outras fracasan.
pero de moitos intentos é cando chega de verdade a oportunidade. Así que, tanto nós, a nivel municipal, como nas empresas que aquí contamos, seguro que tedes aliados para facer estudios, traballos e ata me atrevo a decir oportunidades de futuro para buscar o mellor un sitio onde establecernos con ganas. Así que, moitas gracias por vir aquí, tedes as portas abertas, fixas o turismo hoxe tamén, non? Turismo sostible, non masificado, de natureza, de conservar o patrimonio, iso é importante, en iso temos moito que facer todos. En algo moitísimo, non temos nada feito, pero bueno, esperamos que podamos facer aquí en adiante, por lo menos non sirva para destruir, sino que sexa constructivo para o territorio. Así que, moitas gracias por vir, moitas gracias por traeros a todos ata aquí, aquí tedes a vosa casa. Unhas palabras. Con corazón en casa y a cabeza en Ulloa, apostamos por un futuro luminoso, sin violencias contra os territorios y contra as persoas.